Boa tarde a todos e a todas de novo. Retomamos a sesión. É o turno das mocións da Marea Atlántica, a primeira delas sobre o barrio de Feáns, a que non constan enmendas. Señora Delso, o seu turno. Sí, moitas grazas e moi boa tarde a todas e a todos, compañeiros e compañeras de corporación, persoal municipal, profesionais dos medios de comunicación e veciñas e veciños que nos seguides a través do streaming. Presentamos unha moción sobre demandas do barrio de Feáns. Feáns, como sabemos, é un dos núcleos históricos da cidade, núcleo orixinalmente rural, cunha importante actividade agrícola e tradición lavandeira. O Val de Feáns, xunto coas áreas de Bens e a Grela, foron durante moito tempo unha das principais áreas de hortas que daban servizo á cidade da Coruña. O Val de Feáns acubilla o río Mesoiro e a rede de camiños orixinais que conectaban Bío, Feáns, Mesoiro, ata chegar ao Martinete e a San Cristóbal das Viñas. En 1972, co comezo da construcción do polígono de Pocomaco, o contorno deste val experimentou grandes transformacións, producíndose o illamento de Bío dos outros dous núcleos principais da área, Feáns e Mesoiro, ao anularse a rede de comunicación natural. Logo virían o desenvolvemento nas súas proximidades das urbanizacións Obradoiro e Breogán, exemplos dun crecemento da cidade disperso mediante a agrupación de vivendas unifamiliares con necesidades de servizos urbanos e moi dependentes do transporte privado, ante a falta de alternativas do transporte público. En consecuencia, a rede de vías de orixe rural veuse desbordada na súa capacidade. Ademais, o barrio de Feáns é actualmente unha zona da Coruña bastante transitada, tamén debido ao cemiterio de Santa Cecilia. Por este motivo, moitas das reclamacións do barrio teñen que ver coa mobilidade, dende o aumento das liñas e das frecuencias de transporte público que pasan polo barrio, ata a necesidade de pacificación do tráfico no núcleo, o control e cumprimento das sinais, tanto de velocidade como de dirección prohibida en algunhas rúas, ata a necesidade de limitar o tránsito pesado na carreteira de Arteixo, que xa é moi abundante hoxe en día e o será aínda máis coa posta en funcionamento do polígono de Morás. A veciñanza solicita tamén a reforma integral da Rúa Laxe, que é o paso natural das crianzas para ir ao CEIP Manuel Murguía. Tanto a comunidade do centro escolar como a veciñanza reclaman a necesidade tamén de cubrir a pista deste centro escolar. Outro dos equipamentos públicos de referencia no barrio é o centro cívico, que precisa ser ampliado e tamén e de maneira urxente contar cunha cuberta para poder resgardarse nos días de choiva. Así mesmo, a recuperación dos camiños tradicionais son unha demanda histórica, concretamente o camiño da Rofana e o camiño da Aguieira, acordados coa entidade veciñal no pasado mandato, así como o mantemento do camiño de Campos. Tras o confinamento e durante o peche perimetral derivado da pandemia, moitas veciñas e veciños descubriron nestes núcleos rururbanos un pulmón verde para pasear. Dende Feáns ata o Castro del Viña, polo camiño de Campos, pódense desfrutar dunha Coruña verde que lembra todavía aquel importante val agrícola que seguramente chegou o momento de recuperar. O certo é que Feáns e a súa contorna contan cuns valores naturais e paisaxísticos moi elevados que compre preservar, tal e como constatou o mapa da biodiversidade realizado no pasado mandato, zona na que se acadaron valores moi elevados en riqueza biolóxica. Existen, ademais, dous proxectos importantes xa consensuados coa veciñanza para a posta en valor deste núcleo e da súa contorna. Unha é a senda fluvial ao longo do río Feáns, que conta cun proxecto redactado e cos permisos administrativos necesarios, estando pendente a súa execución. E unha senda longamente reclamada por veciños e veciñas. É o Bosque de Breogán, cuxo proxecto foi tamén consensuado coa veciñanza nunha extensión máis ampla da que agora se valora. Así mesmo, a veciñanza reclama melloras no alumeado público en algunhas rúas que é moi deficiente, así como a posta en marcha dun plan de limpeza e do mantemento de asfaltado das rúas do núcleo. Tamén recollimos demandas da Asociación de Urbanización Breogán, que ademais de reclamar o proxecto do Bosque de Breogán na súa extensión inicial, demanda o acondicionamento de outras propiedades do Concello actualmente infrautilizadas, que poderían dotarse de mobiliario e mantemento. Remato xa. Tamén reclaman a reforma de rúas e viais, coa recollida de pluviais, ampliación de beirarrúas e melloras no alumeado. Mención específica merece o cemiterio de Feáns, que carece nestes momentos de acceso peonil. En definitiva, esta moción recolle unha serie de demandas trasladadas tanto polas entidades veciñais do barrio de Feáns como a da urbanización Breogán,
Son pequenas intervencións destinadas a que Feáns e a súa veciñanza teñan unha calidade de vida á altura do resto dos barrios da Coruña. Máis nada, grazas. Moitas grazas, señora Delso. Turno para a señora Faraldo. Pois ben, en Feáns, efectivamente, atopamos un núcleo de orixe rural pertencente á periferia da cidade da Coruña. Sitúase nun val, como ben se dixo, próximo ao río Mesoiro e nace cun desenvolvemento principalmente lineal ligado ao viario. Se analizamos o barrio topográficamente como espazo natural e urbanísticamente como espazo construído, atopámonos cun núcleo rural desenvolto nunha depresión entre vertentes pola que discurre o río Mesoiro e os seus distintos regos, o cual se veu cercada este barrio nas últimas décadas por polígonos de tipo residencial ou industrial. Ao noroeste polo polígono industrial Pocomaco, o residencial de vivenda colectiva Novo Mesoiro e o polígono Bio, ao sudeste pola organización Obradoiro, un polígono residencial de vivenda unifamiliar. O desenvolvemento da edificación e infraestructuras de conexión foron ocupando algúns dos terreos de cultivo e monte comunal no propio núcleo. Estes polígonos proporcionan as principais infraestructuras e servicios ao barrio. Feáns conta cun escaso equipamento público que actúa como dinamizador social. O Centro Cívico e o CEIP Manuel Murguía, aos cuales, na súa función colectiva, súmaselle a Igrexa. Os negocios que atopamos no barrio son unha panadería e dúas cafeterías, unha das cuales tamén funciona como estanco, que toman propiedades do equipamento debido á escaseza dos mesmos. O territorio ten, como característica principal, a ausencia de espazo público exterior máis aló do viario e dunha pequena plaza que os seus habitantes suplen co desenvolvemento de actividades en terreos de cultivo e monte comunal, utilizando os mesmos como espacios de esparexemento e fraternidade, pero nos cuales non sempre poden desenvolver vida colectiva. A veciñanza, a gran maioría de avanzada idade, pois nos atopamos nun barrio cunha poboación envellecida, vense obrigados a desplazarse a Novo Mesoiro para calquera actividade do día a día. Isto supón unha dificultad para eles por moitos motivos de mobilidade, a falta dunha senda peonil en condiciones dignas e de seguridade viaria e o sinsentido de direccións do viario do tráfico rodado que lles obriga a desplazarse ata a rotonda de Pocomaco no canto de establecer unha conexión directa. O viario, ademais de ser un eixe estructurador do construído, é o causante dun dos principales problemas da zona, a condensación de tráfico rodado a horas puntas na entrada e saída ao colexio e o paso de tráfico rodado pesado, camións, dirección oeste, que debe ser un tema no que poñer especial atención. Os veciños e veciñas de Feáns, por todo citado anteriormente, síntense un pouco abandonados por un goberno municipal con escasa atención posta nos barrios e especialmente nos barrios da periferia como este. Por iso, apoiamos todas e cada unha das medidas propostas na moción, porque, ademais, todo o que sexa bo para a veciñanza é bo para nós. Moitas grazas, señora Faraldo. Por o Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Un dos primeiros asuntos que abordamos no pleno de hoxe foi a adhesión do Concello da Coruña ao Acordo por unha Cidade Verde, entre cuxos obxectivos está a conservación e o aumento da biodiversidade. Por iso, nese acordo, suscríbese, entre outros, o compromiso de aumentar o alcance e calidade da infraestructura verde e reconectar zonas verdes urbanas e periurbanas. Comezo con este recordatorio porque o Val de Feáns reúne condicións para converterse nun grande pulmón verde, para o que é preciso a recuperación e posta en valor dos seus espazos naturais. Por iso, coincidimos na necesidade de recuperar os camiños tradicionais, que ademais permitirían vertebrar un auténtico corredor verde, conectando con núcleos de San Cristóbal das Viñas ou con outros lugares da parroquia del Viña. Unha actuación que podería vencellarse a un plan de rehabilitación integral e posta en valor do castro e a súa área de protección. Estamos de acordo tamén con impulsar a recuperación e acondicionamento da senda peonil á beira do río, para o que é preciso a colaboración da Xunta de Galiza, ou con outras actuacións como seguir recuperando os espazos naturais da contorna de Conxes, no agora rebautizado como Bosque de Berogán. Outras demandas son comuns as de moitos núcleos rurais ou rururbanos da nosa cidade, mellorar o transporte público para evitar o illamento destes núcleos
e unha dependencia excesiva do vehículo privado, dotalos de máis e mellores equipamentos. Por iso coincidimos tamén na necesidade de ampliar o centro cívico, unha actuación longamente demandada pola veciñanza, ou cubrir a pista do CEIP Manuel Murguía, por moito que entendamos que esta actuación debería de ser asumida pola Xunta de Galiza. Actuacións que se poderían completar, como demandan os veciños, con outras como a reforma e rehabilitación do local veciñal a carón da Casa das Palmeiras, estudando a posibilidade de cesión por parte da comunidade de propietarios por medio dunha subvención do Concello. Actuacións tamén en materia de rehabilitación urbanística que eviten que estes lugares se convertan en espazos marxinais e degradados. Por iso coincidimos na aposta polas penalizacións e outras actuacións básicas como o control dos edificios ruinosos, a limpeza e o saneamento ou o correcto mantemento dos viais e o mobiliario urbano. Por último, quero referirme singularmente ao estado da estrada DP0512, pois o seu impacto non afecta só a Feáns, senón a outros núcleos próximos como Mesoiro Vello, o Martinete ou o Birloque. Creemos que é imprescindível que o Concello negocie co titular desta vía, a Diputación Provincial, para acadar medidas para calmar o tráfico e mellorar a seguridade viaria, restringir a circulación de tráfico pesado por esta vía ou ampliar beirarrúas. Son actuacións longamente demandadas pola veciñanza, así o podemos constatar nas visitas que fixemos a Feáns e nas reunións que mantivemos coa Asociación Veciñal. Por esa razón, imos votar a favor desta moción. Grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Polo Grupo Popular, señor García. Gracias, señora alcaldesa. En primer lugar, quiero decirle que vamos a apoyar esta moción y más que en ir incorporando más acciones, pues nosotros ya hemos hecho ese trabajo con nuestro programa de Coruñes Barrio. Quiero profundizar un poco más en lo que es la política o la deriva que tiene este Gobierno en la política municipal de barrios. Señora alcaldesa y señora Sobral, empiezo mi intervención como la que expuse hace un mes en este salón. 2 años de nefasta gestión ante los vecinos y ante los barrios de nuestra ciudad. La primera, porque tras erigirse como la alcaldesa de los barrios, los deja huérfanos tras un año. ¿Y por qué? Porque carece de proyectos y le pasa la patata caliente a otra compañera. Un líder nunca deja olvidados a sus vecinos. Y la segunda, porque, como dije, la concejala parece que vive en el país de las maravillas. Usted sigue a lo suyo, señora Sobral. Contesta a los grupos el número de visitas que ha realizado y a describir los parches que han ejecutado. Señora alcaldesa y señora Sobral, han pasado 30 días y volvemos a tener otra moción de un barrio que está pegado a Novo Mesoiro y en la que podemos contemplar más de 25 acciones como limpieza, mejora de limpieza, creación de sendas naturales, dotar de servicios básicos, mejora de movilidad, mejora de accesibilidad, mejoras de servicios de ocio y de transporte. En definitiva, ausencia de una política municipal de barrios. Siempre les pregunto lo mismo y nunca saben qué contestar. ¿Disponen de un plan integral de barrios? No. ¿Cuál es la política de promoción de barrios? No la tienen. ¿Saben lo que quieren hacer? Tampoco. ¿Saben cómo y cuándo hacerlo? Tampoco. Mire, señora Sobral, la política de su departamento se reduce a estar siempre por detrás de los demás. Me da igual que se meta con nosotros o no se meta, pero está siempre por detrás, sobre todo, del asociacionismo. Los grupos traemos un mes sí y otro también, necesidades que nos trasladan los vecinos. Usted a ellos les da la razón, aquí nos enumera una serie de mejoras menores y después de 6 meses, buenas palabras y ninguna buena acción. Señora Sobral, lo que necesitamos son concejales con ganas de mejorar a nuestra ciudad y con hambre de mejorar la calidad de vida de los ciudadanos. Necesitamos ordenar las prioridades de los vecinos y no olvidar a los coruñeses. Es fundamental esta política municipal. Les invito a reformular su política de barrios. Estamos a tiempo. Planifiquen proyectos de ciudad. Proyecten barrios que miren hacia 10 años vista. No sean cortoplacistas, no valen arreglos de papeleras ni de barandillas. Coruña necesita realizar una diagnosis. Es imprescindible. Si no, no se puede recetar ninguna prescripción. No saben ni conocen la realidad porque no la han trabajado anteriormente. ¿Cuál es la consecuencia de su incompetencia? Pues escuchar a los grupos municipales y al tejido asociativo. ¿Cómo les ponen la cara roja? Los coruñeses no necesitan pedrolos en el Cantón Grande, no necesitan limar aceras, no necesitan porterías rotas, a no ser que tengan un poco de vida propia. El tejido asociativo pide ayuda, se siente desamparado, huérfano. Se siente huérfano porque buscan y no encuentran nada, porque carecen de proyectos de ciudad.
Bens, La Silva, El Viña, Pueblo, Mesoiro Viejo, Feáns, son espacios rurales que en nuestra ciudad es un lujo tenerlos. Lo que pasa es que están olvidados. Solo se preocupan de vender humo, de publicidad. Sí que es un erro histórico, se hablaba por la mañana, erro histórico. Erro histórico es que un ayuntamiento de 260 millones de euros se dedica a tener solamente como asuntos importantes y liquidarlos en 2 horas. Un error histórico es no tener presupuestos a estas alturas de la película y teníamos que estar trabajando en un proyecto del 2022. Un error histórico, y le doy la razón al señor Laje cuando hablaba por la mañana del ejemplo de Carballo, es mentir a los ciudadanos. Porque en su programa electoral en Feáns venían varios campos de fútbol y ahora mismo no los tienen. Y lo que es el colmo de todo es que hace poco, esta semana, la señora Martínez, lo digo porque todo es publicidad aquí, se presenta con la gran deportista Julia Benedetti, una deportista que es de otro ayuntamiento, no es de aquí, ni recibe ayudas de este ayuntamiento. Y lo triste no es eso, lo triste es que el entrenador y la entidad deportiva, que son de aquí, ni han sido llamados ni se les espera. O bien como el club ciclista Riazor, de más de 25 años de historia, que tiene que emigrar a Arteixo porque no dispone de convenios. A ver si se mueve un pouco máis, señor Laje. Muchas gracias. Moitas grazas, señor García. Pasouse un pouco de tempo, Sinto que non lle deixaran facer preguntas de deportes neste pleno e teña que meter a cuña no barrio de Feáns, pero axústense os tempos. Señora Sobral, o seu turno. Gracias, señora alcaldesa. Buenas tardes a todas y a todos. Señor García, ¿podría cambiar usted el tono en una de estas mociones de barrio que tanto le gustan, aunque diga que no valen para nada? Y decir, por ejemplo, las actuaciones que hicieron durante su mandato en el barrio de Feáns, pero no lo hace. Y si quiere, le digo el motivo, porque no han hecho nada. También decirle, señor García, que para mí ser concejala de barrios no es ninguna patata caliente. Es todo lo contrario, es todo un honor. Antes de seguir, quisiera adelantar nuestro voto favorable para esta moción. Es Feáns uno de esos núcleos periféricos de nuestro entorno urbano en los que hemos intervenido desde el mismo comienzo de nuestro mandato. En el antiguo enclave agrícola y de las famosas lavandeiras de Feáns, que todavía mantiene una personalidad ligada a la tradición y condicionada por su entorno natural, este Gobierno ha ejecutado diversas acciones, como la ampliación de la red de aguas fecales en la calle Correlo, se ha acondicionado el área recreativa de la zona, se ha mejorado la infraestructura en el cementerio de Feáns y también se han llevado a cabo labores de mantenimiento del centro cívico vecinal. Próximamente se reurbanizará la Rúa Laxe. En la urbanización Breogán se ha mejorado la red de recogida de pluviales, se ha dotado a la urbanización de un parque infantil, antigua demanda de los vecinos, y se ha hecho una actuación intensiva de limpieza dentro de las calles que ahora se mantienen de manera ordinaria. Por otro lado, en el CEIP Manuel Murguía se acaba de instalar la iluminación de la pista y se va a acometer, atendiendo a las demandas de su dirección, el repintado del polideportivo. Asimismo, se encuentra en fase de tramitación el proyecto para cubrir el acceso entre el comedor y el patio cubierto para así impedir, como decían antes, que los alumnos se mojen en caso de lluvia. Con respecto a la petición del control del cumplimiento de las señales de movilidad, ya se viene realizando por parte de la policía local controles aleatorios de velocidad, tanto por medios técnicos como presenciales, en diferentes puntos y vías para que los usuarios adapten la velocidad de sus vehículos a la legalmente establecida de 30 km/h. Entendemos también desde este Gobierno que las peculiaridades de Feáns y de su entorno aportan un plus en la calidad de vida de sus vecinos y que tiene que ver con la proximidad y disfrute de la naturaleza, de las huertas, del río Feáns, de caminos tradicionales que se recorren atravesando toda la zona. Y para favorecer esa convivencia amable entre vecinos y naturaleza, tenemos en marcha un inminente plan de desbroce y mantenimiento del entorno de la carretera de Feáns. Finalizo mi exposición diciendo que una de las demandas más solicitadas por los vecinos y vecinas
el Bosque de Breogán, ya ha superado los trámites previos a su contratación. Es un proyecto financiado con fondos EUDOS, lo que conlleva una compleja tramitación administrativa, pero ya contamos con la partida presupuestaria necesaria para su licitación, por lo que esperamos que puedan ejecutarse lo antes posible para que todo el vecindario pueda disfrutar de un nuevo parque y punto verde de encuentro en sus inmediaciones. Por todo lo expuesto anteriormente y porque creemos en la igualdad de oportunidades y recursos para todos nuestros barrios y núcleos de población, independientemente de su situación geográfica, reiteramos nuestro voto favorable. Muchas gracias. Moitas grazas. Procedemos á votación desta moción a que non constan enmendas. Votos a favor da mesma? Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Seguinte moción da Marea Atlántica sobre a necesidade de dinamizar os baixos comerciais baleiros na cidade. Existe unha enmenda de sustitución do Grupo Popular. Señor Lema, ten a palabra. Moitas grazas. A crise económica derivada do impacto da COVID-19 tivo un efecto especialmente prexudicial para o pequeno comercio, un sector que xa fora duramente atinxido pola crise de 2008 e que padeceu ao longo do ano pasado os efectos do peche obrigatorio dos seus negocios e de baixada nos índices de consumo provocados polo aumento do desemprego. Así mesmo, o auxe do comercio electrónico durante a crise sanitaria, monopolizado case exclusivamente por unha única multinacional, Amazon, engadiu un novo atranco a crise endémica do pequeno comercio, enfrontado a unha nova competencia, pois vimos incapaces de ofrecer os mesmos servizos que unha das primeiras empresas mundiais por capitalización bursátil, que lle restaba, ademais, unha parte importante dunha demanda xa disminuída polos efectos da crise económica. No caso particular da Coruña, unha cidade definida desde a Idade Media polo seu carácter eminentemente comercial vinculado ao porto, o noso pequeno comercio sufre, ademais, o efecto das pésimas políticas de planificación urbana dos anos 80 e 90, que ao situaren grandes centros comerciais na periferia da cidade, cortaron literalmente a chegada do consumidor de fora ao pequeno comercio dos nosos barrios. As graves consecuencias desta dinámica monopolística súmase a falta dun transporte público de calidade, capaz de levar de cas antigas zonas comerciais ao centro, como San Andrés ou a Rúa Real, potenciais clientes de fora da nosa cidade, deixando o centro nunha situación de dependencia absoluta do consumidor local e do turista en tempada alta. Un cliente, este último turista, ao que tampouco pode ter acceso últimamente polo forte impacto da pandemia neste sector. En definitiva, os efectos acumulados da crise do 2008, da pandemia do 2020, o auxe do comercio electrónico, as grandes áreas comerciais na periferia da cidade, a caída do turismo e a falta de acceso ao centro están a provocar un verdadeiro proceso de desertización comercial na nosa cidade. Compre sinalar que o pequeno comercio ofrece unha morea de beneficios para a economía dos nosos barrios. O pequeno comercio democratiza o acceso á actividade económica fronte á concentración de riqueza en poucas mans que propicia o modelo de grandes áreas comerciais e do comercio electrónico xestionado por grandes plataformas. En segundo lugar, o pequeno comercio crea comunidade e vínculos que humanizan as nosas cidades, axudando a crear un sentido de pertenza e de conciencia dos problemas comuns que atinxen os barrios. O pequeno comercio, en terceiro lugar, axuda a mellorar a seguridade das nosas rúas, iluminándoas e dándolles vida. O pequeno comercio, por último, incrementa o valor urbanístico das nosas vivendas, o provelas de servizos próximos e reducindo a dependencia do transporte individual para acceder a suministros básicos como poidan ser os alimentos. Ante esta situación, no pasado mes de abril, a Marea Atlántica presentoulle as diversas asociacións comerciais da nosa cidade, desde a FUC a outro tipo, a menores, digamos, asociacións comerciais, a nosa campaña Mover os Baixos, que tenta atinxir un dos problemas característicos desta situación, que é a dificultade para acceder a baixos comerciais. Esta iniciativa foi moi ben recibida por todas elas, e, por iso, lle propoñemos ao pleno desta corporación a adopción do seguinte acordo: a posta en marcha da campaña Mover os Baixos co fin de revitalizar o comercio da nosa cidade mediante axudas directas de ata 15.000 euros para a apertura de novos negocios, así como a compra de baixos comerciais valeiros en diversos barrios da nosa cidade co fin de darlles uso a un prezo asequible. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Lema. Señora Faraldo, seu turno. A moción que se nos presenta contén un fondo co cual non podemos estar máis de acordo. Mais valoramos que os acordos que pretende establecer, pois, ao noso entender, atópanse aínda en unha fase como de maduración.
Entendemos que o procedimento máis axeitado para xerar un banco de baixos en alugueiro non sería a compra de locais por parte do Concello. Ante un problema estrutural co acceso á vivenda, por exemplo, como o que estamos a vivir, a prioridade do Concello debería de ser compra de vivendas para incorporalas a un parque público en función do que a economía municipal permita. Neste pleno xa se aprobaron medidas para iso que están á espera de que se proceda ao seu cumprimento. Soanos máis axeitado que tras un estudio no que se identifiquen os locais nesta situación de desuso e os seus requisitos para poñelos en activo, se efectúe unha proposta de concesión de uso dos mesmos ao Concello durante un número determinado de anos. A cambio desa concesión gratuita, o propietario ou propietaria daríaselle unha serie de beneficios como poden ser eximírselle do IBI, de gastos, de impostos relativos ao inmoble durante ese período de concesión. É dicir, no punto B, faltannos a nós concreción. Non só unha cuestión de comprar e facerse cun parque de baixos valeiros, sino de revitalizar o sector, dinamizalo. E para iso, botamos en falta neste punto o para que, con que fin, para que usos. No punto C, parécenos positivo o establecemento dunha liña de subvencións, pero coa condición de que leve suxeito un compromiso tamén por parte dos e das propietarias. Este tipo de acordos nos que se achega diñeiro sin compromiso posterior, pois son os que ata agora veñen facendo sin verse un resultado fructífero para o conxunto da cidadanía. A subvención podería establecer cláusulas que recollan que se o baixo se destina a alugueiro, tanto sexa mantendo o uso comercial como nun cambio de uso a residencial, se estableza un alugueiro protexido e regulado, o que, en caso de venda, o Concello teña opción prioritaria de compra, dándose que, en caso de efectuarse a terceiros, se recupera a subvención quedando o propietario co beneficio da plusvalía. Son operacións de rehabilitación e reconversión que actualmente se atopan en auxe, pero o seu desenvolvemento debe ser máis madurado para fomentar que os beneficios cheguen a toda a cidadanía e non sempre, como sempre, a uns poucos. Vendo como vemos, con todo o respeto digo, os acordos insuficientemente desenvolvidos para nós, nin claros, sendo a finalidade boa, insisto, pero faltándonos concreción, voume abster nesta moción. Moitas grazas, señora Faraldo. Polo BNG, señora Beira. Desde logo, hai que ver como pode un ou unha coller unha proposta de outra organización política, poñerlle un pouco de allo, pirixel e sal, poñerlle un nome bonito e presentala como propia. Non sei se era para isto para o que a Marea Atlántica quería no pasado mandato que lle fixésemos achegas ás súas propostas de orzamentos. Porque o certo é que a proposta dun banco de baixos comerciais en aluguer asequíveis ven sendo unha proposta do BNG en distintos orzamentos municipais. Non só no pasado mandato, senón xa no de Negreira, cando a crise estaba en riba e víamos como os baixos da nosa cidade, especialmente en algúns barrios onde as propias entidades veciñais tiñan máis que localizados e cuantificados o número deles que estaban baleiros. Xa daquela o propoñamos, mas tamén no pasado mandato, no mandato da Marea Atlántica, lembro perfectamente, ademais, unha negociación de orzamentos con vostede, señor Lema, no que tratamos a inclusión desta proposta nos orzamentos. E mesmo chegamos a falar de como se podía aplicar, que podería funcionar como unha bolsa de aluguer, onde o Concello fose intermediario para ser garantista entre a persoa propietaria e a que aluga o baixo. Desta maneira, poderíamos axudar a que moita xente que ten intención de iniciar un negocio, para iso, señora Faraldo, é para o que se pretende instaurar esta proposta, entendo que o programa non se executou, por iso hoxe se ven propoñer o pleno. Pero que, ademais, había unha asociación, creo que o saben vostedes, que fixera un mapa cos locais baleiros da cidade, que contiña as superficies, a situación, o tipo de local e un montón de información que se podería complementar coa que ten o propio Concello.
A idea era que a xente puidese coñecer os baixos dispoñibles e que iniciar a actividade nun local non requirise unha aventura de busca infinita. E propuxemos que o goberno local anterior tirase dese recurso que se ofrecía, ademais de balde o Concello da Coruña. Pero é que xa, falando e volvendo ao Novo Testamento, que diría o señor Laje, no Presco de 2020, o Bloque Nacionalista Galego propuxo a inclusión dos pasos previos para o impulso do Banco de Baixos en aluguer. Polo tanto, é certo que non está desenvolto e creemos que o goberno local non o executou, pero é certo que daquela tamén se propuxo e se incluiu no Presco. E como non podemos máis que estar a favor da nosa propia proposta, votaremos a favor da moción. Desde o BNG creemos que a Administración local ten que poder intervir no abandono dos baixos comerciais, mesmo si a través da compra se é preciso, porque o certo é que cando nunha rúa se apaga a luz dun comercio, por suposto que detrás de todo iso está o sufrimento da persoa que ten que pechar ese negocio, pero tamén o efecto que ten sobre o resto de negocios que nela se sitúan. Cremos, ademais, que sería bo que o Concello da Coruña puidese ter un programa de relevos no comercio local, onde a xubilación da persoa que traballa nun negocio non supoña a desaparición deste para a súa zona, en colaboración cos servizos de emprego e de comercio, a través das persoas que están en desemprego que poidan cumprir cun perfil determinado, ou ben a través da elaboración dunha listaxe de persoas que quixeren anotarse neste programa. O Concello contribuiría así mantemento de moitos negocios e comercios históricos da nosa cidade, conseguindo o relevo a moitas persoas que teñen que xubilarse. Poden chamarlle agora, se queren, relevar os baixos, pero o que importa é que se implementen na nosa cidade. Moitas grazas, señora Beira. Polo Grupo Popular, señora Cendán. Presenta a Marea unha moción de interese para a cidade e de fonda preocupación para o noso sector local comercial. Unha radiografía do estado desa Coruña vaciada que é froito da pasividade do Concello nos últimos anos. Estamos de acordo coa creación dunha bolsa de locais comerciais baleiros para o seu alugueiro, non así da súa compra con fondos públicos. Unha rúa baleira é o contrario á nosa proposta de cidade, na que a rexeneración urbana e a riqueza económica eran dous dos nosos eixos. Pese as dificultades, son moitos os que seguen levantando as persianas. E neles en os que teñen a intención de facelo con axuda debemos pensar. E por iso que tamén estamos de acordo na creación desa liña de axudas. Chegou a hora de que este goberno practique aquelo que sempre predica, de non deixar a ninguén atrás, porque se camiñan un pouco pola rúa, daránse conta de que chegan tarde. Tarde, mal e arrastro, igual que o novo Presco, carente de ambición e sen asociación aos novos convenios. Convenios que a nosa alcaldesa negouse a debater no pleno, impedindo a tramitación das nosas emendas. Unha alcaldesa dialogante que non dialoga, iso ten un nome. 6 meses de retraso, unha proposta con erros, incompleta e coa metade do orzamento que en 2020. Non se esquezan que aínda hai axudas do ano pasado que todavía están pendentes de pago. Nesta liña é que presentamos unha emenda para solicitar o que levamos pedindo meses, a ingresos cero, impostos cero. Unha proposta que foi rexeitada por todos os grupos deste Concello no pleno extraordinario que solicitamos no pasado mes de decembro. Unha proposta que tamén foi rechazada no pleno de febreiro. Votaron en contra de eximir o pago das tasas municipais daqueles comercios que tiveron que pechar de forma obrigatoria nestes 2 anos pola pandemia. Unha emenda que é hoxe tamén rexeitada pola Marea porque a eles tamén están a favor da carga impositiva. Igual que o PSOE, ao que hai que recordarlle que cando puideron rebaixar o IBI, o que fixeron foi subilo un 3%. Deixen de mirar para outro lado e saian á rúa. Os negocios seguen pechando e necesitamos inxectar oxíxeno aos que continúan e aos que queren comezar de novo. Saian á rúa e comproben o impacto da vasta eliminación dos máis de 700 aparcamentos sen crear novos espazos compensatorios, sen diálogo, sen consenso, nin cos veciños, nin con comerciantes.
Unha medida coa que só fomentan unha cousa e que é que o sector se torne en fantasma se non recibe as axudas que precisa. Eliminan os movementos dos coruñeses, mas tamén impiden a entrada daqueles veciños da contorna que queren realizar as súas ventas aquí e que supoñen máis do 50% das ventas que se realizan na Coruña. Remato. Dende 2019 presentamos 6 preguntas escritas no Pleno para coñecer o seu proxecto sobre este tema de debate. A resposta foi sempre a mesma, unha evasiva para escorrer un bulto moi difícil de esconder. En 2019 dicíannos, imos dinamizar as zonas comerciais para facer os locais máis atractivos para o alugueiro. En 2020 ian estudiar a mellora da fiscalidade e o regulamento do valor dos alugueiros. En 2021 ian concretar este proxecto no marco do Presco. Saben cal é a realidade en xuño de 2021? Que debemos seguir esperando sentados a que actúen mentres que os negocios seguen pechando. Debemos recuperar entre todos, especialmente o Concello, o Goberno, o esplendor dunha Coruña que se apaga, e non pola subida da factura da luz do señor Sánchez, senón pola súa propia, como vos sanchistas. Grazas. Moitas grazas, señora Cendán. Pecha o debate a señora Sobral. Gracias, señora alcaldesa. Me gustaría iniciar esta exposición indicando que estamos totalmente de acuerdo en lo sustancial con lo planteado por Marea Atlántica en esta moción. Para este Gobierno, el pequeño comercio es un sector clave porque somos conscientes de que favorece la economía de nuestros barrios, fomenta la actividad económica de proximidad y crea comunidad, humanizando la ciudad y generando importantes vínculos, ayudando a crear un sentimiento de pertenencia en nuestros barrios. Decía que es clave y no es una frase hecha. El año pasado lanzamos ayudas directas para el sector del comercio, que fue uno de los más castigados por los efectos económicos de la pandemia. Lo hicimos estableciendo un diálogo permanente con los interlocutores sociales y se construyó un plan de reactivación contando con todos los grupos. Una parte relevante del Presco fue dedicada al comercio. En el plano comercial, nuestros barrios sufren importantes transformaciones derivadas de diferentes circunstancias, siendo una de las más significativas el incremento exponencial del comercio electrónico, un aumento que se ha acelerado fruto de la pandemia, cambiando los usos y costumbres de muchas familias. Somos conscientes del impacto del comercio electrónico sobre el comercio tradicional y por eso llevamos ya un tiempo trabajando con las diferentes asociaciones de comerciantes para contribuir a la modernización del sector. Todo ello sin dejar de lado el refuerzo constante a nuestro comercio local mediante campañas de apoyo y difusión, consultorías, cursos de formación, concursos, dinamización en barrios y zonas comerciales, entre otras cosas. También dimos algunos pasos el pasado año para disponer de una radiografía de los locales comerciales vacíos. Así, incluimos en el Presco 2020 un estudio sobre la realidad de los bajos comerciales de nuestra ciudad, trabajo que se acaba de concluir hace escasas fechas y se dará a conocer próximamente. Este documento contiene una exhaustiva relación de los locales en régimen de alquiler de toda la ciudad, con una serie de características y recomendaciones para facilitar así el acceso de las personas interesadas. El documento recoge, entre otras, las siguientes cuestiones: aspectos básicos a tener en cuenta para un arrendamiento de local comercial, recomendaciones sobre cómo alquilar un local de negocios, orientaciones acerca de las licencias e impuestos para poner en marcha una línea de emprendimiento en la ciudad, un modelo de contrato de arrendamiento tipo, ficha de características de cada bajo comercial en alquiler, con dimensiones, vías de contrato con los dueños, estado actual, bueno, en fin, un documento muy completo. La iniciativa que presenta en este pleno el Grupo de Marea Atlántica pretende profundizar en la dinamización de esos bajos comerciales que se han quedado vacíos. Compartimos la necesidad de estudiar bien los pasos a seguir para poder favorecer el uso de estos espacios y, como creemos que es una propuesta constructiva, votaremos a favor, aunque entendemos que se deberán estudiar bien los pasos a dar para poder acertar en la dinamización de los bajos comerciales que están vacíos. Todo lo anterior refleja de una forma inequívoca que la voluntad de este Gobierno pasa por el apoyo y refuerzo de nuestro comercio, por dotarlo de los recursos apropiados, por fortalecer su presencia y estructura, porque estamos convencidos de que junto con nuestros comerciantes locales y nuestros comercios de proximidad hacemos barrio, construimos ciudad,
Generamos actividad comercial, confianza, intercambio, sentido de pertenencia y comunidad. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Sobral. Señor Lema, perdón, é que non sei se aceptan a emenda de sustitución do Partido Popular ou non. Non aceptamos. Ben, pois imos proceder, en primeiro lugar, a votación da emenda presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular e, a continuación, de non prosperar esta, se votaría a moción. Votos a favor da emenda de sustitución presentada polo Grupo Popular. Grazas. Votos en contra. Moitas grazas. Abstencións. Queda rexeitada a emenda. Votos a favor da moción. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Moitas grazas. Queda aprobada a moción. Remata aquí a quenda da Marea Atlántica. Turno para as mocións do Partido Popular. A primeira delas é sobre o barrio da Zapateira e hai unha emenda de sustitución do Grupo da Marea Atlántica. Señora Peñalosa. Buenas tardes a todos los presentes y a los que nos siguen a través de streaming. Hoy traemos nuevamente al Pleno las necesidades de los coruñeses que este equipo municipal ha olvidado y sigue olvidando. Yo creo que cuando nos preguntan a cualquiera de nosotros qué es lo que ha hecho este Gobierno municipal en los últimos 2 años por los ciudadanos y por la economía de esta ciudad, la verdad es que es difícil encontrar algo nombrable. Pero si poco o nada se ha hecho, menos se ha hecho en la Zapateira. Y la Zapateira busca tener lo mismo que tienen el resto de los barrios coruñeses. Si ustedes revisan todas las peticiones de los vecinos, la mayoría se encuadra en 3 grandes grupos: saneamiento, transporte y mantenimiento. Creo que todos estamos de acuerdo que en las zonas urbanas el saneamiento es un derecho básico. Por eso les pedimos que continúen en la calle Burdeos, en los alrededores de Ocarón, en la calle Mariana Mogas Foncuberta. Señores y señores de la Marea, una pregunta. ¿Por qué en su enmienda a vecinos coruñeses les quitan el derecho a pedir saneamiento? Alucinante. Les pedimos que aumenten las frecuencias de autobús tanto en días laborables como festivos, que exista alguno que circule a través de la calle Burdeos para conectar a Revoltas con los barrios coruñeses, que arreglen y asfalten las salidas de la Zapateira y permitan a la Zapateira tener conexión directa con la autopista, con solo arreglar la carretera que sale del Colegio Jesuitinas hasta la gasolinera de Alfonso Molina. Les pedimos que controlen el uso y la ocupación de los espacios exteriores de las fincas en las Revoltas y que pongan bancos en las calles Bolonia y Viena. De esos 34 que han puesto con un número tal que pierde cualquier sentido en el paseo de Mesoiro Bello, en poco más de 1.500 metros. Que limpien las cunetas en las Revoltas. Que hagan aceras entre Ocarón y Montegolf, en el exterior del Colegio Montegrande y que lo iluminen, y entre los colegios franciscanas y al menos la calle Lisboa. Pero estas aceras por las que circulan los colegiales parece que tampoco le gustan a la Marea. Que arreglen el pavimento en el exterior del supermercado de Balaire o en la parada de autobús de Ocarón. Que repinten los pasos de peatones de Balaire. ¿Se acuerdan aquellos tiempos en que la señora Martínez se preocupaba de que no resbalaran los ciudadanos? Que pongan papeleras, puntos de luz y una fuente de agua en el área infantil de la calle Maastricht. El área de juegos era fuertemente demandada y requerida por los ciudadanos, pero conseguir que no le guste a nadie es una proeza digna de pocos. No solo no se ha tenido en cuenta a los vecinos, sino que cuando ellos han hablado con la concejala de barrios, les ha contestado que ahora las cosas se hacen como el Gobierno actual quiere, y por cómo ha quedado el parque ya vemos que mal. ¿Ustedes son conscientes de que el parque está situado en pleno monte y que existe un talud de tierra y rocas que con la lluvia hace que se produzca un río que arrastra todo a través del parque? ¿Son conscientes que las áreas de juego de arena y no de caucho son más difíciles de mantener limpias y sobre todo en zonas como esta y como mínimo son antihigiénicas? ¿Y que en el parque los niños de más de 6 años no tienen con qué jugar
porque con presupuestos minis lo único que se consigue son juegos minis? Por todo esto les pedimos que aprueben nuestra moción, que es lo que piden los representantes de 8.000 coruñeses. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Peñalosa. Señora Faraldo, o seu turno. Outra moción sobre un barrio da periferia da cidade que volve a amosarnos o lonxe que está o Concello para algunha veciñanza. Atopámonos na Zapateira cun barrio composto por distintos polígonos residenciais, tanto de vivenda colectiva como de vivenda unifamiliar. Os mesmos materializan o crecemento da cidade cara a súa zona sur nas últimas décadas. Os polígonos residenciais da vivenda unifamiliar aillada, os máis frecuentes nesta zona da cidade, poñen en perigo o sentido de colectividade e de vida comunal a través dos espacios públicos, convertíndose en células ailladas. Por iso, debemos atender as necesidades expostas nesta moción para posibilitar que se desenvolva vida nos espacios públicos do barrio. Na moción, como calqueira outra que parta do diálogo coas asociacións veciñais, expóñense necesidades do día a día da veciñanza as que non debemos deixar de atender. Como poden ser temas de pequenas dotacións de mobiliario urbano, tales como bancos, xogos para maiores de 6 anos, solo adecuado para as áreas infantís, fontes de agua, papeleiras, puntos de luz ou de melloras de accesibilidade peonil ou rodada, aumentar a frecuencia da liña de bus, ampliar o seu percorrido, mellorar o estado das beirarrúas, ampliar a escasa sinalización direccional, así como de limitación de velocidade. Calqueira iniciativa que sirva para a mellora dos barrios e a vida das persoas, o dixemos desde o primer día, contará con o noso apoio, que non quepa a menor dúbida. O beneficio para o barrio será gañanza para a cidade e, por tanto, para todos. E por iso apoiaremos esta moción. Moitas grazas, señora Faraldo. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Sí, pola nosa banda temos que confesar que nesta ocasión non tivemos momento ou ocasión para falar coas entidades veciñais e contrastar as demandas que reflicte o Partido Popular na súa moción, mas si noutros momentos nos teñen feito chegar as súas demandas e moitas delas coinciden, non? Coinciden en materia de seguridade viaria, en mellora ou posta en marcha de servizos públicos como centro cívico, transporte público, limpeza, necesidade de actualizar as infraestruturas municipais, o amaño de zonas de xogo, saneamento, etc. Pero é certo que no que ten a ver con algúns amaños de viarios ou construcións de beirarrúas que aparecen na moción do Partido Popular e que se retiran, mellor dito, na emenda da Marea Atlántica, pois entendemos que hai que estudar esas necesidades máis de acordo co que recolle o PEXOM. Non podemos saltarnos a través dunha moción aquilo que recolle o PEXOM e os distintos instrumentos de planeamento que abranguen algunhas das zonas que se sinalan na moción. Entón, por ese motivo, nos imos votar a favor da emenda da Marea Atlántica, porque entendemos que as necesidades son as que se recollen na propia emenda, as máis importantes, e cumprindo así co propio Plan Xeral de Ordenación Municipal. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señora Delso. Sí, moitas grazas. Pois, efectivamente, dado que o Goberno non trae as necesidades e as demandas dos barrios ao pleno, pois facémolo os grupos da oposición. E despois de falar das necesidades do barrio de Feáns, facémolo agora da Zapateira. Dende a Marea Atlántica estamos, como non pode ser de outra maneira, de acordo co espírito desta moción, que son demandas da veciñanza da Zapateira, pero temos que manifestar a nosa preocupación porque se inclúan cuestións que van contra determinacións que figuran no PEXOM e que non son competencia directa do Concello. Entendemos que hai que ter cuidado con estas cousas e estudar as particularidades de cada caso, dado que algunhas destas demandas están actualmente xudicializadas. Esa é a razón, señora Peñalosa, da nosa emenda, non hai outra.
A Zapateira é unha desas zonas periurbanas da cidade central de gran valor natural, onde a ocupación pola edificación comeza a ser descontinua e heteroxénea. Altérnanse grandes pezas volumétricas correspondentes a grandes equipamentos, como a universidade, con polígonos residenciais e pequenas implantacións de casas, algunhas delas de orixe rural, organizadas alrededor dun camiño, con bloques de baixa densidade e casas unifamiliares máis recentes, que configuran ás veces grandes extensións de urbanizacións de casas adosadas que non souberon imitar os modelos de cidade-xardín apropiados para estes espazos periurbanos de crecemento tan heteroxéneo sobre unha base territorial rururbana. Algún destes exemplos de mala formulación urbana traense hoxe a esta moción, onde se solicitan servizos para ir facendo urbano as áreas da contorna a estas extensións de urbanización desacoplada co seu territorio. Moitas destas peticións, como xa dixen, foron xa obxeto de contencioso contra o Pexón e todos eles foron perdidos, por certo. Por iso, dende a Marea Atlántica presentamos esta emenda recoñecendo as necesidades de mellora do espazo público da zona, pero eliminando cuestións controvertidas que poden supoñer un agravio para as arcas municipais. A ordenación e adecuación do espazo público da Zapateira é unha materia pendiente na que a Marea Atlántica tratou de contribuír con numerosos proxectos de mellora, moitos deles froito das demandas veciñais impulsadas dende os orzamentos participativos. Imos lembrar algúns deles. En 2017, arranxo de pistas deportivas nas rúas Milán e Nápoles, área biosaudable para nenos e maiores. 2018, recuperación da rede viaria tradicional, área de xogos na rúa Maastricht. 2019, creación de zonas verdes no parque proposto entre as rúas Oslo e o Porto. E outras obras de mellora impulsadas pola Marea Atlántica e que están sendo executadas neste mandato son o saneamento na rúa Burdeos, o saneamento separativo na rúa Venecia e o saneamento separativo na rúa Helsinki. Polo tanto, dito o exposto, se se acepta a nosa emenda, votaremos a favor e se non, teremos que absternos. Moitas grazas. Grazas, señora Delso. Pecha o debate a señora Sobral. Gracias, señora alcaldesa. A estas alturas de legislatura ya no me sorprende escucharles decir, señoras y señores del PP, que a este barrio de Zapateira no se le presta la atención adecuada para que sus vecinos puedan vivir con la misma calidad de vida que el resto de vecinos de otros barrios. Y digo que no me sorprende porque repiten una y otra vez la misma cantinela, aunque saben que desde este Gobierno municipal se escucha, cuida y actúa en todos los barrios en igualdad de condiciones y con un único objetivo: mejorar la calidad de vida de todos los vecinos y vecinas del área coruñesa, sin distinción alguna. Pueden ustedes sacar las calculadoras que quieran, tergiversar las palabras que consideren o repetir una y otra vez las mismas mentiras, que no por ello se transformarán en verdad. Pero lo cierto es que desde este Gobierno municipal escuchamos con atención, dialogamos con interés, programamos con rigor y trabajamos sin descanso para que los vecinos y vecinas de este y de cualquier otro barrio tengan una calidad de vida mejor. Así, les recordamos que en Zapateira este Gobierno ha renovado y reparado el firme de la calzada de la calle Ginebra. Se ha mejorado la accesibilidad de las aceras de la avenida Nueva York con la calle Sofía y de la avenida de San Cristóbal, y vamos a mejorar sustancialmente la calle Mogás Fontecuberta cuando finalice este curso. Se ha construido la red de saneamiento de las calles Dublín, Atenas, Burdeos y Venecia. Se ha instalado el alumbrado en la pista de usos múltiples de las calles Nápoles y Múnich. Se han habilitado nuevas fuentes de agua potable en la urbanización Balaire. Se ha construido un espacio de ocio y juegos en el contorno de las pistas entre las calles Estocolmo y Nápoles. Y también se ha desatascado la situación particular de Ocarón, que permitirá concluir, por fin, las obras de urbanización y mejorar la prestación de servicios públicos municipales como el bus, mantenimiento de vías públicas, recogida de residuos, etc. Entre las próximas actuaciones podemos destacar el reacondicionamiento de la zona de juegos de Balaire Maastricht, con actuaciones que incluirán la instalación de corcho en la zona de juegos, la canalización de aguas de la ladera, la construcción de un murete para evitar desprendimientos y estabilizar así el talud, y también se llevará a cabo el ajardinamiento del entorno. Estas actuaciones van a permitir
que se pueda continuar ampliando y mejorando la zona de juegos y su perímetro en el futuro. Desde el área de seguridad ciudadana ya se ha reforzado la presencia de policía local para aumentar la vigilancia y su efecto disuasorio en la zona. A nadie escapa la implicación de este Gobierno municipal por mejorar el barrio de Azapateira y tratar de dar respuesta a las demandas de los vecinos y vecinas recogidas en las múltiples reuniones mantenidas con ellos. Votaremos a favor de la enmienda presentada por Marea Atlántica. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Sobral. Perdón, señora Peñalosa. Aceptan ou non aceptan a emenda presentada pola Marea? Non. Venimos votar primeiro a emenda, manteñen a emenda. Ben, primeiro votaremos a emenda de sustitución presentada pola Marea. De non prosperar esta, se votará a moción. Votos a favor da emenda. Moitas grazas. Votos en contra. Moitas grazas, pois prospera a emenda. Seguinte moción do Partido Popular sobre a Policía Municipal da Coruña. Hai dúas enmendas, unha de sustitución do Bloque Nacionalista Galego e outra de sustitución do Grupo Municipal Socialista. Señor Rodríguez. No somos elegidos por Dios, sino por el electorado. Por tanto, buscamos el diálogo con todos aquellos que ponen esfuerzo en esta democracia. Teño lexido esta cita de Willy Brandt, un socialdemócrata admirado e respetado máis aló do seu propio partido, porque parece que é bastante acaída a situación actual que deriva nesta moción. Temos o goberno do diálogo que aos 2 anos de mandato é todo do que pretende sacar lustro, que non dialoga. E, polo tanto, a través desta moción, o que fai o Grupo Municipal do Grupo Popular é instar a alcaldesa a escoitar as demandas da Policía Municipal coruñesa que está a protagonizar, e o mesmo aí continuaban, unha protesta debido á falta de diálogo do Goberno municipal para atender as súas demandas. Xa non estamos aquí para pedir o que xa noutras veces se debateu e saiu adiante, que é unha mellor organización dos medios e dos recursos e que se dote efectivamente a Policía Local para poder estar á altura do que aquí se di, de ese respeto, de esa admiración polo seu traballo, máis en tempos de pandemia, pero que, sin embargo, pois hoxe temos que xa vir aquí a pedir que se dialogue con ela. Ese é o motivo que hoxe siguen manifestándose polo que non podemos aceptar as dúas emendas presentadas a do bloque, porque a verdade é que pensamos que pretende entrar nunha situación sobre que sindicato é o que se manifesta cal non, e a nos, sendo xusta demanda, nos dá igual quen afaga e se poña cunha silla na praza ou non. E a de o Partido Socialista, o Partido Goberno, porque evidentemente nós pretendemos efectivamente que ese diálogo exista, esa reunión exista, xa se produciu, pero os problemas siguen e a proba máis evidente que aí está a policía. Os policías reclaman diversas melloras como un complemento salarial xusto por perigo, aplicación da progresión de grau ou categoría sen necesidade de cambiar de posto de traballo, o que se coñece como carreira horizontal, ou a dotación de medios como os chalecos de seguridade e a reposición da uniformidade. Xa sabemos que vense de adxudicar o contrato dos chalecos de seguridade, esperamos que pronto poidan suministrarse. En canto á uniformidade, polo menos xa non patrullan con o escudo do outro concello de orixe, porque xa tivo a ben o concello planchar o escudo do concello por encima, pero eso soluciona ese problema, nunca mellor dito un parche, pero hai que evidentemente que avanzar cara ao suministro continuado. Hoxe mesmo, esta semana, tivemos esta noticia viral do que ocorreu na Galera. Ese mesmo día o tuit da Asociación Profesional da Policía Local desta cidade tiña que lamentar que estaban todavía á espera deses chalecos de seguridade. Instamos tamén, evidentemente, a que se cumpran o resto das mocións aprobadas neste pleno en relación coa seguridade cidadá, en especial a Policía de Barrio, que outros concellos da nosa comunidade estrean, como Ferrol, e que os coruñeses reclaman, pero que ven que non se avanza. E mentras, somos a cidade na que máis crece, na cidade de Galicia, na que máis crecen os delitos, datos do Ministerio. Aquí eu anticipei a volta da pandemia, se me acusou de alarmista, xa dixen que non é intención ser alarmista, senón ser responsable. Xa se dixo que, evidentemente, a pandemia supuso unha baixada no índice de delitos, só faltaba, eso xa sería un logro incluso extraordinario para este goberno, non? Pero quero dicir que xa se vía nese seguinte trimestre ao confinamento que as cousas non iban ben. Pois isto o ven a confirmar. Por certo, aquí suben un 4%, pero é que no conxunto do Estado baixan
un 9, non? E, polo tanto, pois, bueno, sobre isto, o que din os representantes sindicais é que o aumento é inversamente proporcional á reducción das patrullas. Esperamos que co novo delegado do Goberno este sexa un tema que se poida falar e se poida avanzar. Evidentemente, esperamos que a actitude sexa distinta do anterior delegado, só se pode mellorar, pero, só con eso non basta e, evidentemente, vostedes son a proba, é dicir, respecto ao Goberno da Marea, só se podía mellorar e aquí estamos 2 anos despois con este balance. Polo tanto, sen alarmismos, non somos unha cidade insegura, pero somos unha cidade menos segura que hai 24 meses. Polo tanto, apelamos a ese debate e a que, ademais de reunirse, por favor, se atendan na medida, evidentemente, das posibilidades orzamentarias esas demandas por parte da nosa policía. Mais nada, moitas gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez. Ten a palabra a señora Faraldo. As protestas que estes días está a protagonizar o colectivo da Policía Local ás portas do Concello ten unhas causas ben claras que levan tempo demandando sin ser debidamente escoitadas. Falta de recursos nun corpo ao que cada día se lle aumentan as exixencias. Nos 6 meses que esta concelleira leva nesta corporación, son varios os plenos nos que se trataron as reivindicacións deste colectivo sin que haxa todavía unha resposta clara. Parece que o PSOE segue os pasos dos seus ancestros no maltrato ao corpo da Policía Local ou que despreza estes profesionais ou é timorato cara a afrontar as súas necesidades. Nas últimas semanas, os policías municipais tiveron que enfrentarse a varios casos de violencia con arma blanca, feitos xa frecuentes ao ter que asumir parte das chamadas da Policía Nacional. En todos eles, sin os recursos precisos, canto menos os chalecos profesionais que garantan a súa seguridade e a dos cidadáns. Onte enterábamos dunha dotación orzamentaria para a compra dos chalecos. A presión nas portas do Concello vai facendo efecto. A cuestión da uniformidade chega a ser tan vergoñenta que os profesionais que chegan de outros concellos están a utilizar o uniforme e os escudos do lugar de procedencia. O parque móvil presenta varias deficiencias que non se dan acometido. É preciso, ademais, lembrar que este corpo foi declarado servicio esencial durante a pandemia cos escasos medios a súa disposición e co deterioro de gran parte dos recursos. Por esa declaración, cambiouse o seu sistema de traballo en 2 ocasións nun ano, períodos nos que incluso se lles anularon dereitos laborales, incluído o permiso por ingreso hospitalario de un familiar, circunstancia que non ocurriu en ningún outro corpo policial, nin local nin da Policía Nacional. No tocante ás condicións laborais, ademais dos complementos asinados e nunca percibidos, salientar a inxusta proporcionalidade do complemento de perigrosidade, sendo máis alta en mandos que non pisan as rúas, que é onde se dan precisamente as situacións de risco, polo que este complemento non cumpre a súa función, pagando por categoría profesional e non por factor de risco. Ademais, frente á reclamación do aumento de persoal, atópanse con situación como a deste ano. Fronte a unhas posibles 40 xubilacións, a oferta de emprego público sae para 4 prazas. Prazas insuficientes, pois a Policía Local comeza a estar desbordada, engadindo os desvíos, insisto, das chamadas que están ocurrindo a diario desde o 091 ao 092 para facer as urxencias da Policía Nacional. Por riba, estáse a falar con imprecisión da Policía de Barrio, sin ter moi determinada a concreción desta especialidade. Se por ela se entende unha policía de proximidade, preto dos comerciantes, da veciñanza, que resolva conflitos, iso require dotacións dos medios citados, dotacións tan inexistentes que van de prestado a unha garaxe alquilado cos vehículos, que fan exercicios de tiro en dependencias alleas, que teñen un ximnasio que se cae a pedazos con máquinas rotas, e un cuartel xefatura que deixa en bastante mal lugar a imaxe deste Concello. Por todo exposto, imos apoiar esta moción, pero ademais é que nos parece urxente xa non escoitar o colectivo, coñecendo xa parte das súas reivindicacións, acudir cun paquete de medidas á altura do corpo da Policía Local que merece esta cidade. Grazas. Grazas, señora Faraldo. Polo Bloque Nacionalista Galego, quen? Señora Beira. Ben, pois efectivamente, cando limos a moción do Partido Popular, pois pensábamos nos 2 motivos que podían levar a que presentase esta moción e defendesen esta moción. Unha era a presunta preocupación ou a preocupación
por un problema de seguridade cidadá na Coruña. Eu son desas que digo que a Coruña segue sendo unha cidade segura e que vostedes utilizan o alarmismo para, pois non sei, como arma política sobre este asunto. Se falamos de seguridade cidadá, creemos que o título está errado. O título desta moción está errado, porque as competencias en seguridade cidadá non son especificamente nin estritamente da Policía Local, senón da Policía Nacional. A Policía Local ten as funcións delegadas de tráfico, de cumprimento das ordenanzas municipais e de colaboración con outros corpos, evidentemente, e bastante ten con isto. Porque digo eu que a Policía Nacional ten máis funcións e está para máis cousas que para controlar as manifestacións. Pero se queremos falar de seguridade cidadá, daquela teremos que falar de reforzar outros corpos, non? E teremos que ver sosegadamente, cos datos do conxunto das administracións, como mellorar a coordinación e ver como afrontamos a situación. Pero claro, faise complicado facer fronte a calquera reforzo de calquera servizo público, non? Porque aínda temos vixente a taxa de reposición imposta polo señor Montoro na crise de 2008. Outra opción pode ser que o Partido Popular, efectivamente, estea preocupado polos dereitos laborais do funcionariado, cousa que sería unha verdadeira sorpresa, polo menos para nós. Logo de aplicar aquí, no Concello da Coruña, todas e cada unha das premisas do señor Montoro en materia de recortes ao funcionariado. A taxa de reposición, a conxelación salarial, a paga de Nadal retirada, a eliminación do Día de Santa Rita, etcétera, etcétera, etcétera. Por non falar daquela tomadura de pelo dicindo que ian trasladar o cuartel da Policía Local ao espazo de sanidade situado en Gregorio Hernández, que logo decidiron converter no espacio Amizar. Nós consideramos, efectivamente, e indo ao quid da cuestión, que algunhas das demandas das que vostedes recollen aquí e que son demandas dos policías locais que están fora, teñen todo o sentido do mundo, como é o da implementación do plus de perigosidade de maneira xusta en función do perigo real ao que estean expostos e expostas as policías. Foi algo, ademais, que inicialmente defendeu a CIGA en solitario e que finalmente é un acordo entre toda a representación sindical. Canto á cuestión da seguridade persoal, vende a aprobarse en Xunta de Goberno Local a compra de material de protección, mais é certo que algunhas das cousas que se piden son sinxelas, outras non, e algunhas requiren incluso de revisións globais da RPT que levan máis tempo. E a toda a representación sindical que enfaticei antes, quería referirme eu agora. Que haxa un grupo de persoas da Policía Local na Praza de María Pita cunhas reivindicacións concretas absolutamente lexítimas e con todo o sentido do mundo, como veño de dicir, non significa que un goberno local deba reunirse en solitario cunha parte exclusiva da representación sindical, por moito que esta sexa a maioritaria. Se as persoas que están fora, ademais, son do sindicato maioritario, cal é o problema con que o goberno local se reúna coa totalidade da representación sindical da Policía Local. Creemos que sería un erro ir por ese camiño. O goberno local ten que reunirse co conxunto da representación sindical, chegar a acordos e, sobre todo, cumprilos. Por iso presentamos a nosa emenda. Grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señor Lema. Ben, boa tarde. Nós imos apoiar a proposta tal como foi formulada originalmente. Eu creo que hai momentos nos que se legitiman as diferenzas ideolóxicas no contido das mocións e hai outras veces que non. Nos consultamos as persoas que están directamente comprometidas ao contido desta moción, que é a Policía Local que está aí fora, dixeron que estaban de acordo coa proposta original da moción e que non estaban tan de acordo coa emenda que presentaba o BNG, co cal eu creo que hai cuestións de índole macro, de outros aspectos nos que podemos estar en desacordo e se espera, e é lógico que estamos en desacordo co Partido Popular, non neste caso, porque son as reclamacións concretas de índole laboral
que as persoas que están aí fora exigindo ao goberno diálogo apoian e, polo tanto, nós neste caso non imos facer disto unha cuestión táctica nin unha cuestión política, imos apoiar a reclamación de índole laboral que se presenta e que apoiamos e que nos presentamos neste pleno. Tamén habrá cousa de 3 ou 4 meses sin que nos vayamos a decir ao Partido Popular que esta moción era nosa, como tampouco lle vamos a decir a ninguén que hai unha semana presentamos unha moción á Deputación pola non colocación de peaxes nas autovías. Refírome con isto, señora Beira, que tal vez non teñan copyright as mocións que se presentan neste pleno, como ben sinalaba tamén hai uns meses o seu compañeiro, o señor Jorquera. Ben, non parece tampouco que a nova xefatura de servizo teña axudado a mellorar a interlocución entre o goberno e a policía local. Non é unha chanza, é un feito. O sea, o que nos veñen a decir é que, literalmente, bueno, pues parece que a situación está no mesmo lugar na que se atopaba hai uns meses. Debo dicir, xa que estamos aquí lucindo, parece, cada quen as medallas do seu goberno, o goberno no que estiveron, tamén contra o criterio seu, señora Gallego, vostede lembrará cando nos levamos adiante o acordo para a reclasificación da policía, vostede dicía que non era posible, foi posible, foi un acordo que executou o goberno de Xulio Ferreiro, aínda que non o suscribira o goberno de Xulio Ferreiro, e o levou a cabo. De igual xeito, o acordo marco que suscribiron os sindicatos, todos os sindicatos, non un sindicato nin dous, todos os sindicatos menos un, por certo, ten razón vostedes, estamos acordando agora, menos un sindicato, debe ser un documento que obriga a este Concello e que no contexto da Mesa Xeral de Negociación, como toca, pues se vaya facendo seguimento dos seus acordos. E iso é a maneira, digamos, normal, polo libro, que se debe, digamos, xestionar esta materia, como calquera outra. Pero, insisto, a Marea Atlántica non se vai colgar medallas, non vai facer causa, non necesita ir a unha estrategia de diferencialismo co Partido Popular, vai apoiar as súas propostas concretas porque son justas, porque así nos transmiten as persoas afectadas que o fagamos, non temos ningún motivo para desmarcarnos, e sí creo que nós podemos reclamar aquí un xeito de xestionar as cuestións de persoal, que eran mediante o diálogo na mesa sala de negociación e mediante a suscripción dun acordo marco que compromete a unha administración e non a un goberno dunha cor determinada. E isto creo que debe ser algo que debe quedar moi claro. Igual que a reclasificación da policía comprometía o Concello da Coruña e non o Concello de señor Javier Losada. E nós asumimos ese contrato, porque era entre unha administración e unha parte dela, que son o seu persoal. Entón, exixamos, por favor, o mesmo, creo, as mesmas garantías, o mesmo trato a este corpo, non porque sexa policía, senón porque é o lóxico. E, ademais, francamente, porque as súas reclamacións, non sei se hai unha especie de obstinación en negalas, porque son realmente doadas de levar a cabo. Non acabo de entender por que non. Me parece unha cosa difícil de entender, a non ser que se sea unha consecuencia da non aprobación do orzamento, co cal tamén estaría ben que se dixera. Esa vou rematando. Realmente, non acabo de entender, pareceme extraño que 4 meses despois volvamos aquí co mesmo tema, porque o que hai detrás é bastante pouco, ou a mí me parece bastante pouco. E se non se pode facer por unha razón de orzamentos, vayamos ao modificativo e respondamos a estas demandas ou a outras demandas, pero non teñamos un colectivo importante para a seguridade da cidade, para a seguridade desta cidade, por unha situación que non é a que debe ser. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Lema. Pecha o debate o señor Borrego, polo Goberno. Grazas, señora alcaldesa. Boa tarde a todas e a todos. Quero agradecer a ilustración que fixo a compañeira do BNG precisamente para aclarar certos temas que eu traía xa tamén para explicar o que quizás non sabían desde o Partido Popular en canto a competencias ou en canto a diferentes conceptos de reivindicacións. Isto pareceme, recórdame aquel programa de La Segunda Oportunidade, porque permítanme que diga que é moi triste intentar instrumentalizar políticamente as reivindicacións de calquera, sexa quen sexa, neste caso de parte da representación da policía local. Para avaliar como estaban as cousas hai 2 anos e ver se efectivamente que se fixo e por qué, que se conseguiu, só hai que comprobar como estaba o tema hai 2 anos e ver se desde o diálogo que iniciou no seu momento a nosa alcaldesa cando tiña riendas ela mesma da área de seguridade cidadá e que agora continúa este concelleiro, se avanzaron ou non.
Por dar 4 datos cortos, vehículos, coches e furgonetas, decembro de 2019, 51, maio de 2021, o sea, anteonte, 48. Vaya, o que pasa é que chegan en uns días, en semanas, 12 máis, estaremos en 60. Chalecos de protección xa o dixeron vostedes, pero é que os chalecos levan bastante tempo detrás dunha tortuosa xestión administrativa que tamén tiveron que participar os propios profesionais para avaliar as distintas calidades das ofertas. Pero, bueno, pasamos xa de 0 a 300. Aí están as pistolas Taser que chegaron en marzo. Despois falaremos de uniformidade. En canto a diálogo, reunións, cuestións organizativas, etc. Cando eu recibín a delegación por parte da nosa alcaldesa, xa viñan celebrándose encontros con ela, pero que desde setembro do ano pasado levamos preto de unha reunión ao mes, reunión de mesas de negociación que primeiro se iniciaron a petición da Asociación Profesional da Policía Local da Coruña e que provocou desta Concellaría que se convocase o que é unha mesa na que estiveran representadas todas as forzas sindicais deste Concello, porque estamos a falar de funcionarios que con certas capacidades específicas son funcionarios traballadores do Concello da Coruña e moitas das cousas que poden reivindicar con total garantía e con total normalidade afectan ou poden chegar a afectar tanto o orzamento xeral como a propia RPT municipal, non? Pero, repito, reunións mensuais. Claro, incluso cando se cambiaron se aplicaron os cambios nos turnos polos decretos que exixían certas consideracións de seguridade durante a pandemia, eso facíase directamente trasladándole toda a información con eles. Eso recibimos por unha petición que fixeron, lóxica e lícita, á Inspección de Traballo, 2 recomendacións sobre temas de teletraballo para un par de postos específicos. Todos os demais protocolos foron avaliados. Terminado este estado de alarma, estamos en contacto permanente con esa mesa técnica. Os chalecos están aí, no verán chegan 12 coches, a uniformidade está agora mesmo, ademais de cos problemas que tivemos de pandemia de proveedores de fabricación e de incorporación de 40 xentes, xa están aí 360 pantalóns, 360 polos, 60 gorras, 25 pares, non quero falar das bicicletas que xa se renovaron. Pero todo isto xurde por 2 cousas. Primeiro, pola vontade da nosa alcaldesa, pola capacidade de diálogo, de ir resolvendo temas, moitos deles que non resolveron nin o goberno anterior, nin o anterior ao anterior, porque hai reivindicacións en riba da mesa todavía que chegan desde a época do goberno do Partido Popular. Eu alegrome tamén de que esas reivindicacións se tomen en conta. Imos seguir nese diálogo permanente con eles, porque moitas das súas reivindicacións poderán ser feitas realidade, e outras xa veremos como se poden negociar ou de que maneira aplicalas dentro do que é a negociación colectiva do que sexa a representación sindical. Pero, por suposto, o que fixemos presentando unha pequena emenda, remato xa, o que fixemos con esa emenda é precisamente evitar unha instancia que parecía ser irreal de que a alcaldesa ou o goberno municipal non falaran cos representantes da Policía Local da Coruña porque non era certo, sino que queremos nesa emenda aplicar que se sigan mantendo e conquerir as melloras que se poidan en canto a medios, condicións e situación laboral para o desenrolo do seu traballo e da mellora da seguridade da cidade. Moitas grazas. Moitas grazas. Perdón, adianto que votaremos a favor da nosa emenda. Grazas, señor Borrego. Por parte do Partido Popular, se acepta algunha das enmendas presentadas? Ben, pois, por orden de presentación, primeiro imos votar a emenda presentada polo BNG, de non prosperar a do Grupo Socialista, de non prosperar se votar a moción. Emenda de sustitución do Grupo do BNG, votos a favor, votos en contra, abstencións, queda rexeitada. Emenda de sustitución do Grupo Municipal Socialista, votos a favor, votos en contra, abstencións, moitas grazas, queda rexeitada. Votos a favor da moción, moitas grazas, votos en contra, moitas grazas, abstencións, grazas, queda aprobada. Última das mocións do Partido Popular. Que?
¿Cómo se votó la moción? ¿Votamos la moción? Votamos la moción, non? Sí, sí. A favor. Votos do PP, da Marea e da concelleira non adscrita. Votos en contra do PSOE e abstencións do BNG. A favor, votou a favor. Sí, dixen, votos a favor da moción foron os do Grupo Popular, os da Marea Atlántica e os da concelleira non adscrita. Bueno, señalei para aí, xa me entende. Xa me non me líe, señora Gallego. É que me busca, Gústalle aí darlle vidilla a cousa. Xa me entendeu. Listo, estamos, ben. Imos coa terceira, xa está preparada que xa quitou a máscara. Señora Gallego, turno para a terceira e última moción do Partido Popular sobre os indultos. Bueno, buenas tardes. Antes de nada, decirle al señor Borrego que para no tener competencia en seguridad ciudadana, eliminar la jefatura de servicio de bomberos y crear una plaza de jefe de servicio de seguridad ciudadana, pues está claro para qué era, para nombrar a una persona que llevaban en sus listas. Si no, no se entiende. Vamos al tema, que es un tema serio que nos preocupa. En octubre de 2017, diversos partidos y miembros del Gobierno de Cataluña organizaron un referéndum ilegal, proclamaron de forma ilegal la independencia y la constitución de una ilegal República Catalana. Por eso, los impulsores de estos actos fueron condenados por el Tribunal Supremo por delitos de sedición y o malversación. En el momento de conocerse la sentencia, el presidente Sánchez garantizaba tanto a la ciudadanía catalana como al conjunto de la ciudadanía española que esa sentencia se iba a cumplir en su totalidad y que iba a traer a España a Puigdemont, puesto que nadie estaba por encima de la ley. Pero tanto Sánchez como su gobierno necesitan los votos de los partidos independentistas catalanes para mantenerse en el poder. Y esto lo dice el informe del Tribunal Supremo. Por eso ahora el presidente Sánchez y su gobierno no esconden su voluntad de indultar a unos políticos condenados que no solo no mostraron ningún arrepentimiento, sino que dejaron claro que tienen intención de reincidir en los delitos cometidos. Tanto la Fiscalía como el Tribunal Supremo se oponen al indulto. El Alto Tribunal, en un demoledor y clarísimo informe aprobado por unanimidad de sus miembros, explica que lo que pretenden el presidente Sánchez y su gobierno es retorcer la naturaleza del indulto y cuestionar los presupuestos que hacen legítimo el ejercicio de la función jurisdiccional. El Tribunal Supremo deja en evidencia la verdadera intención del Gobierno a defender el indulto, que no es otra que su mera supervivencia política, al recordar que algunos de los que aspiran al beneficio del derecho de gracia son precisamente líderes políticos de los partidos que en este momento garantizan la estabilidad del Gobierno, entrecomillado. Está claro que el Tribunal Supremo ha dejado a Sánchez sin argumentos, más que conservar su sillón. De seguir adelante, podría incurrir incluso en desviación de poder de libro. No cabe apelar a la concordia y a la paz. Estas condenas no suponen ni una revancha ni una venganza, como dice ahora Sánchez. Ese es el argumento de los secesionistas que ahora asume en primera persona el presidente del Gobierno. Sánchez y su Gobierno pretenden conceder una amnistía encubierta, echando un órdago a la justicia al retar al Tribunal Supremo. Sánchez cambia de posición como cambia de camisa. Es muy extensa la hemeroteca, aunque intente silenciar a los medios de comunicación. Aquí no cabe ponerse de perfil. O estamos a favor del indulto o estamos en contra, o sí o no. Muchos socialistas han levantado ya la voz. Una gran mayoría de los españoles de todas las ideologías y partidos no están de acuerdo con indultar a personas que han cometido delitos y cuyo proyecto político consiste en seguir cometiendo delitos, el mismo delito. Señora Martínez, siento otra vez dirigirme a usted. Usted se presentó por Ciudadanos, supongo que votará a favor de nuestra moción, porque cuando se presentó a las elecciones su partido era muy claro en este tema y usted también lo era. No sé ahora, que aunque pertenezca al Gobierno del Partido Socialista, pero es concejala no adscrita, espero que su criterio siga siendo el mismo. O se está a favor de la justicia y del Estado del Derecho, o se está a favor de los delincuentes y de los que rompen la convivencia. Esto no es un indulto. El indulto exige arrepentimiento como principal premisa. Aquí hay una voluntad de reincidir.
insisto, esto no es un indulto, esto es un insulto. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Señora Faraldo, o seu turno. Xa adianto o noso voto en contra. Estou segura que a ninguén vai a estranar neste pleno. Pero antes de que arda Troia e os cenizos saquen as súas propias conclusións dos motivos, vounos a explicar as sabendas de que é inevitable as interpretacións torticeiras que se farán. No tocante á Constitución que aparece na moción, xa quixéramos nós que se cumplise, en toda a extensión da mesma, sobre todo nesos artículos que parecen estar abocados a ser só unha declaración de intencións. Valga, por exemplo, o artigo 47, dereito a disfrutar dunha vivenda digna e adecuada, promover as condicións necesarias e as normas pertinentes para este dereito, o artigo 128, toda a riqueza do país subordinada ao interés xeral, recoñecer a iniciativa pública da actividade económica e acordar por lei a intervención de empresas por interés general. Bueno, suliñando que a propia Constitución sinala o camiño para emendala, para reformala no capítulo 10. Camiño que, por moi constitucional que sexa, parece estar cheo de trabas. Non vai a ser, entre outras cousas, que amenazamos republicanas. Constitución, sí, claro, en toda a súa extensión. No tocante ao apoio aos tribunais, primeiro pasaría por deixar de condicionar a xusticia con fins políticos. O mellor que se pode facer pola independencia da mesma é deixar de bloquear a renovación do Consello Xeral do Poder Judicial por puro interese partidista. Con respecto á petición de non conceder indultos àqueles que vulneraron a Carta Magna e outras leis, así o di, é bastante cínico que nun país que se indultou a golpistas, corruptos, terroristas de Estado, agresores sexuais, torturadores, 26 axentes de corpos e forzas de seguridade indultados polo PP. Máis de 1.300 indultos asinou a Cebes nun só plumazo. Agora, ese mesmo partido que asinou sin que lle temblase o pulso se rasga as vestiduras nunha sobreactuada, permítame, traxedia. Desde Podemos sempre defendimos o mesmo, que os líderes independentistas non tiñan que estar no cárcere, sino nas institucións facendo política. É necesario abandonar a vía da xudicialización e apostar pola vía do diálogo para canalizar o conflito político de Cataluña e contribuir a devolver unha situación de normalidade política en Cataluña que se torna imposible mentras os líderes independentistas estean no cárcere. Os indultos que se solicitan agora concurren en razóns de xusticia, de equidade e de utilidade pública, que son os requisitos mínimos que exixe a lei. Requisitos que en ningún momento presentaban os 139 indultos asinados por Aznar e os 16 de M. Rajoy. Todavía estamos á espera do arrepentimento da Armada, de Barrio Nuevo ou de Vera, ou dos militares responsables da terrible, chapuceira e irresponsable identificación do Ya 42. Si vostedes prefiren unha nova foto en Colón ao lado de vos e sacar a relucir o lado bárbaro deste país, nós seguiremos repostando con craveis, non cos craveis do PSOE, cos craveis das revolucións fermosas. Grazas. Moitas grazas, señora Faraldo. Turno para o BNG, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Se eu fose a señora Esperanza Peñalosa ou o señor Roberto Coira ou a propia señora Gallego, comezaría falando dunha sondaxe recente que reflectía que a principal preocupación das persoas da Coruña é o desemprego, con moita diferenza sobre outros problemas. En cambio, non estaba entre as principais problemas da cidade a cuestión que motiva esta moción. Unha moción que forma parte desa campaña que vostedes anunciaron para reeditar o funesto bipartito de Colón. Como é evidente, imos votar en contra. Non pode haber diálogo e unha normalización das relacións políticas entre Cataluña e o Estado central mentres haxa presos políticos, porque son presos políticos. Miren, non entro a discutir se vulneraron a legalidade ou non. Os presos políticos do franquismo vulneraron a legalidade franquista, pero fixeron por unha motivación política froito de existencia dun problema político. Iso é o que distingue a un preso político doutro tipo de presos, incluídos outros políticos que están presos. O indulto é unha figura que existe no ordenamento xurídico español e doutros moitos estados.
Vostedes deberían de sabelo, porque foron que máis uso fixeron desa figura. O goberno de Aznar, por exemplo, indultou a 139 delincuentes, a 139 persoas condenadas por corrupción. Do mesmo xeito que foron indultados os golpistas do 23F, pese a que en ningún momento manifestaron arrepentimento. Por certo, daquela vez sí, cun informe favorável do Tribunal Supremo, no que se apelaba a razóns sen ningunha base xurídica como, cito textualmente, a necesidade de contribuir ao esquecemento duns feitos que deberían de quedar no pasado. Vostedes falan na súa moción de respetar a independencia das institucións. Iso o que lle pide o BNG a algúns tribunais, que respeten a independencia das diferentes institucións e se queren facer política que se presenten as eleccións. Miren, hai pouco o Tribunal Superior de Xusticia de Madrid obrigou a que non se cambiasen nomes de rúas como División Azul e Millán Astray. O seguinte paso é que nos pretendan decir a que partido hai que votar. E a situación a que se chegou en Cataluña, en grande medida, foi motivada por un tribunal constitucional manipulado polo Partido Popular. Ou non se lembran as súas maniobras para que os seus afíns tivesen unha posición dominante nese tribunal, como están facendo agora, por exemplo, co Consello Xeral do Poder Xudicial? O constitucionalista Pérez Rollo, nada sospeitoso de nacionalista, dixo que a sentencia do Tribunal Constitucional contra o Estatut foi un golpe de Estado de facto contra o pacto no que se fundamenta o modelo territorial definido na Constitución. Un tribunal que actuou como un contrapoder aos poderes democráticos, tirando abaixo un estatut pactado entre Cataluña e o Estado central, emendando a plana o Parlamento de Cataluña, o Congreso, o Senado e o pobo catalán que o aprobara en referendo. Incluso tirando abaixo artigos que hoxe seguen vixentes noutros estatutos. Quen sementa ventos recolle tempestades, di o refreneiro. Pois foi iso o que provocou que unha parte importante da sociedade catalana chegase á conclusión de que o marco era un marco trucado e non había máis remedio que desbordalo. Pero vostedes prefiren seguir sementando ventos, porque non lles interesa o diálogo e a normalización de relacións. Acaba de decirlo claramente o señor Casado, lembrando a campaña do PP contra o Estatut. Lo volveríamos a hacer, dixo o señor Casado, porque o único que lle interesa é seguir axitando o avespeiro, aínda a costa de enfrentar a povos, a ver se así sacan tallada electoral. O BNG, como non podía ser de outra maneira, vai votar en contra desta moción. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora Cameán. Sí, moitas grazas, alcaldesa. Ben, pois hoxe tocounos falar de indultos, poderíamos estar falando sobre os problemas reais das persoas, sobre as dificultades que teñen neste momento para levar a cabo a súa vida cotiá, poderíamos estar falando do que verdade importa, pero pois tócanos falar hoxe dos indultos. Ben, segundo os datos da Fundación Cibio, dende 1996 concedéronse 227 indultos a condenados por corrupción. Concretamente, por parte do Goberno do Partido Popular, na legislatura de Mariano Rajoy concedéronse 16 insultos a condenados por delitos de corrupción. Repito, por delitos de corrupción. No punto terceiro da parte dispositiva desta moción propónse que non se conceda o indulto a aqueles que vulneraron as leis españolas. E resulta francamente moi difícil comprender pois a súa postura, a incoherencia da súa postura, porque se pensan realmente isto, o que pon na moción, gustaríame que nos explicasen por que uns sí poden ser indultados quenes cometen delitos por corrupción e outros que cometen outro tipo de delitos non poden ser indultados. Francamente, é difícil de soster, non? Se ben é certo que resultaría de absoluto interese o debate sobre a figura do indulto, sobre a procedencia ou non desta figura, non é o que nos ocupa actualmente, tampouco é francamente o que propoñen vostedes nesta moción. O que si fan vostedes é cuestionar que sexa viable, que sexa unha opción xurídica. E certamente, a Lei de 18 de xuño de 1870, que é a que regula o indulto, é unha norma que está vixente actualmente no noso ordenamento xurídico. Polo tanto, o debate non é se é viable xurídicamente, non é un debate xurídico, é un debate obviamente político.
Vostedes presentan hoxe esta moción, francamente, porque eu creo, non o din directamente, que non están de acordo en buscar solucións políticas. Non creen que haxa que buscar esas solucións políticas con Cataluña. E non comparten, dende logo, que sexa necesaria unha reconciliación con Cataluña porque néganse, eu creo, a recoñecer o pluralismo do Estado español, non? En aras a esa xa tan manida unidade territorial. Pero certo é que na política aos problemas hai que darlles solución. E na política o inmobilismo, dende logo, non pode ser nunca unha opción. En este sentido, nós non podemos asegurar que a proposta que fai o goberno de Pedro Sánchez vai a ser a solución idónea. Non podemos asegurarlo de ningún modo, pero sí creemos que, dende logo, é necesario buscar vías que permitan recuperar o diálogo coa sociedade catalana. Tamén é certo que os dirixentes catalás presos por, efectivamente, incumprir a normativa vixente, representan tamén a metade da sociedade catalá. E non compre esquecer que, dende logo, se falamos dese diálogo e da procura de solucións, pois evidentemente non podemos fuxir de falar efectivamente da situación destes dirixentes catalás. Xa para rematar, efectivamente, creemos que é urxente atopar unha solución política en Cataluña, retomar o diálogo coa sociedade catalá e, por iso, dende logo, non estamos de acordo con esta moción e imos a votar en contra. Moitas grazas, señora Cameán. Pecha este debate o señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Boa tarde a todos e a todas. En primeiro lugar, gustaríame facer unha precisión, señor Jorquera, moi vehemente na súa exposición, sobre todo porque de algún acontecemento histórico recente na historia contemporánea de España, pois algo coñezo por o seu estudo detallado, no que non deixo de seguir afondando. Solo aclararlle que a petición de indulto do general Alfonso Armada, que foi presentada 5 veces, as 4 primeiras veces foi rexeitada, e a quinta, a última, presentada o 8 de setembro de 1988, foi aceptada, entre outras cousas, porque foi pedida por el mesmo e porque na súa petición acataba a Constitución e o ordenamento xurídico. Seguramente sirva de pouco explicar isto, digo para, sobre todo, que haxa rigor a hora de falar. Seguramente vamos a coincidir moito máis do que poda coincidir con esta posición que expresa o Partido Popular, pero non está de máis non decir o que, decir así a brochazos gordos, porque pode ter igual usted razón, pero creo que vou o rigor histórico, non? E máis, podría comenzar esta exposición falando da historia dos indultos en España, recordando que dende o ano 96 se concederon algo máis de 10.000 indultos. O campeón, recordando aqueles guiñoles do Canal Plus dos indultos, o campeón dos indultos foi ata o momento don José María Aznar López, con 6.132 indultos. De feito, nada máis chegar ao goberno, aprobou o indulto a 15 presos de Terra Llure, condeados por pertenza á banda armada e tenencia ilícita de armas, entre outras cousas. Digo por si lles faltaba memoria aos que se rasgan as vestiduras. Eu nin lle poño nin lle quito, simplemente lle dou os datos. Terra Llure. En calquera caso, creo que non se debe de ir por esa línea. Eu non vou ir por esa línea. Creo que sería entrar nun asunto, desde logo, que nos conduce a poucos sitios. Ninguén está máis de acordo coa Constitución e coa independencia xudicial que o partido que representamos nos aquí nesta corporación. Ninguén. Un partido que foi clave no desenvolvemento de todas as normas que rixen hoxe en España e sustancialmente da Constitución española. Tampouco nos van a topar con ningún tipo de dúbida respecto da pulsión independentista ou das decisións unilaterales que se desencadenaron en 2017. É dicir, en 2017 o grave non foi o de 1 de outubro, que foi grave. O grave foi o que pasou o 6 e o 7 de setembro no Parlamento de Cataluña, cando aí
quen presidía o goberno en España, que era o señor Rajoy, tiña que ter aplicado o artigo 155 porque se acababa de vulnerar a legalidade vixente e non dar o espectáculo lamentable que deron despois e poñer en mans da xustiza o que ten que ter unha solución política, non unha solución de carácter xudicial. Pero, en calquera caso, se hai unha norma que permitiu a este país prosperar como nunca o fixera a toda agora nos últimos 40 anos foi precisamente a Constitución do 78. A administración de xustiza é unha cousa e a política é outra. Os problemas políticos deben de ter solucións políticas e, desde logo, creemos que ese é o camiño. Creemos que non é bo caer na política de bloques, non é bo alimentar unha sorte de guerra fría e, en calquera caso, eso debe de facerse compatible, como non pode ser de outro xeito, coa legalidade vixente. Non teñan dúbidas, será no marco da Constitución e dentro das competencias que outorga a lei ao Goberno como actúe o Goberno de España que preside Pedro Sánchez. Sempre o fixo así o Partido Socialista e agora tamén. Non sei cal é o interés en tensionar, en seguir abrindo en canal unha situación bastante complexa. En calquera caso, señora alcaldesa, creo que un bo exemplo, unha vez máis, de que o Goberno, que seguro que cometemos moitos erros e temos moito que mellorar, non teño ninguna dúda de que seguro que é así, non temos autocomplacencia, pero algo debe de estar facendo ben este Goberno cando unha das 3 mocións que trae aquí o Partido Popular a asuntos de interese para a cidadanía da Coruña é un desos argumentarios que lle envían dende Génova 13, que por agora aínda siguen estando ali en Génova 13, non? Creo que mellor nos iría se nos dedicáramos aos asuntos da cidade e non a intentar empozoñar todo. E máis, creo que teñen interés por competir con Vox e aquí a verdade creo que non teñen ningún voto que recuperar de Vox, señora Gallego. Creo que o Goberno actuará en base á legalidade e, desde logo, nós tampouco queremos que ninguén volva a repetir ningún acontecemento. Hai que rematar, señor Laje. Hai que respetar a lei, hai que respetar o marco normativo e hai marco para poder cambiar as leis a aqueles que non lle gusten. Moitas grazas a todos. Imos proceder á votación desta moción. Votos a favor da mesma. Grazas. Votos en contra. Moitas grazas. Abstencións. Queda rexeitada a moción. Pasamos xa ás preguntas orais. Turno para a señora Faraldo coa primeira das preguntas. Si poden sair, solicito ao primeiro tenente que me sustitúa temporalmente na presidencia. Grazas. Señora Faraldo, ten a palabra. Ben, veciños e comerciantes da Praza do Comercio denunciaban estes días a situación que veñen sufrindo cos xardíns ornamentais da zona que son municipais dende o ano 2005, ano no que adquiriron esa titularidade. Denuncian que xa comunicaron en varias ocasións aos respectivos gobernos locais desde entón e que o Concello non se fai cargo do cuidado desas parcelas cunha maleza que medra monte, xa sen que se tomen as medidas oportunas. Ese crecemento descontrolado da maleza e ese estado de abandono vese aumentado por problemas de suciedade que causan riscos na salubridade dos negocios e das vivendas do entorno. Ademais de valer para amparar algúns pequenos hurtos que se fan aproveitando o crecemento desa maleza. As declaracións á prensa da Concelleira de Medio Ambiente foron que se acometerán esas melloras tras comprobar a situación que a veciñanza tilda xa de urxente. Ante isto, pois, só cabe unha pregunta. Para cando o cuidado destes xardíns e se considera xa integralos dentro do plan de cuidados de xardíns da cidade?
Señora Fontán. Os traballos os comezan a semana que ven. Señora Faraldo. Entón sigo, se me permite. Señora Faraldo vai a intervir? Non, ben. Perdón, é por aclarar. Xa acabou toda a intervención da pregunta? Porque normalmente a segunda parte Vale, entón deixamos... Xa respondeu a señora Fontán inicialmente a pregunta. Pode vostede continuar coa segunda parte da mesma. Ten a palabra. Vale, pois contestándome como contesta, que van a empezar a semana que ven, entendo, pois entonces era ampliar, se pode entón a veciñanza contar con que esas parcelas axardinadas entrarán xa dentro do circuito normal de cuidados dos espacios verdes e se se vai a facer a partir de agora un mantemento periódico ou foi unha cuestión puntual. Señora Fontán. Señora Faraldo, esas zonas axardinadas xa formaban parte do mantemento deste Concello. O que acontece é que os anteriores gobernos, cando enfrentaron o arranxo desa zona, tiveron a demanda dos cidadáns ou dos veciños da mesma de que, por favor, lles puxeran unhas especies que evitaran que os cans subiran ali e fixeran o que todos sabemos que fan. Entón, puxeronse unhas especies de crecemento grande, non desmesurado, sino de grande crecemento. Que ocorre? Que non son susceptibles de podarse, porque son plantas, non son árbores. Por lo tanto, lóxicamente, creceron de maneira desmesurada. A través da Asociación de Veciños da Plaza do Comercio, que tuvo a xuntanza, a concelleira de barrios con eles, e mesmo tamén mandaronme unha chamada telefónica a mí mesma, plantexaronme esta situación, tendo en conta, reitero, que son especies que non me medren descontroladas e que son así, mandamos aos técnicos e a semana que ven procederase a sustituir as plantas que son as máis descontroladas, entre comillas, e manter as máis baixas a efectos de que, efectivamente, esa parte de oscurecemento poida ter algún problema. En canto a limpeza, a limpeza típica propia da cidade. Evidentemente, cando hai neste caso, moita árbol, moita planta, tenden as cousas que voan a quedar enganchadas ali. Lóxicamente, nesta nova plantación, pois eso tamén quedará un poquinho máis controlado. Queremos agradecer, por certo, á Asociación de Veciños da Plaza do Comercio que nos fixera chegar con moito detalle a situación da zona. Grazas, señora Fontán. A segunda pregunta, señora Faraldo. Bueno, desde o Goberno local entendemos que tamén desde a Concellería de Medio Ambiente se iniciaron os traballos de mellora na accesibilidade das playas, en concreto, de 3 arenais coruñeses. Ese é un proxecto que está dentro da estrategia DUSI e que foi adxudicado por, creo, alrededor de 175.000, 180.000 euros para acometer melloras, entre outras cousas, adaptar plazas de aparcamento, aseos, duchas, comprar equipamentos, etc. O proxecto recolle tamén a construción de paseos peatonais de madeira sobre pilares. Esperamos que xa se correxido o despropósito da praia de San Amado, onde a rampa acaba xusto no inicio das escaleiras de cemento que dan acceso á praia, invalidando o mismo fin da plataforma de madeira. Bueno, así as cousas, na praia do Portiño, ademais do pequeno areal que está á esquerda do porto, pois existe á súa dereita unha zona rocosa que tamén é utilizada para o baño pola veciñanza. E sobre a mesma unha pequena esplanada onde os veciños e as veciñas, ao socaire dos muros, pois toman o sol e aproveitan para o baño. A obra que se pode acometer para mellorar este rincón marítimo e praiero pois non suxire un coste grande e, sin embargo, melloraría moito a zona e o uso que se lle dá. Acondicionando o solar preto das rochas, pois facilitando unha zona de ducha, reorganizando un pouco o aparcamento, etc. Fálase de que os traballos iniciados
continuarán no futuro inmediato con máis actuacións de melloras. Entendimos eso, que non habían rematado todavía, sino que vanse continuar esta mellora das praias. E a pregunta é a posibilidade de incluir a praia do Portiño nos orzamentos para a mellora dos arenais, para mellorar este pequeno rincón praileiro. Señora Fontán. Ben, primeiro unha aclaración, señora Faraldo. O de San Amaro non é un despropósito, que estaba sin rematar. Segundo, respecto á praia do Portiño, é que non é unha praia, utilízase como tal, pero é un portiño, é un porto que ten actividade pesqueira, como a propia cofradía lle podería decir, e que é máis competencia da Xunta de Galicia, non é competencia nosa. Polo tanto, dificilmente vamos a poder incluir o seu arranxo como praia, como areal, posto que non é competencia nosa. Sí que é verdade que levamos moito tempo dándolle voltas, pois non só porque a veciñanza, fundamentalmente, da zona de San Pedro de Visma, senón porque, cando un vai polo paseo marítimo, esa parte parece que nos queda todavía sen rematar. Sí que é verdade que dentro dos proxectos, dos grandes proxectos que ten a Consellería de Medio Ambiente, está a recuperación de todo o resto do paseo que vai dende a Ventá de Pedra ata a Cala de Bens. Aí incluiríamos previas todas as xestións administrativas que houbera que facer, neste caso coa Consellería e mesmo con costas, tentaríamos, lóxicamente, de incluir esa praia. Pero non hai que esquecer tamén o parecer da cofradía, porque siguen utilizando ese pequeno porto. Non hai que esquecer que temos na ladeira que baixa do paseo ata a propia praia unha serie de vivendas de segunda, de fin de semana, ou como queramos chamarlle, que habría que tamén que tratar. E, por tanto, é un grande proxecto que, xa digo, hoxe por hoxe non está en mans de Medio Ambiente do Concello, porque fundamentalmente pertenece a Portos de Galicia, o cal non quere decir que non teñamos interese en que esa zona, lóxicamente, mellore. Moitas gracias. Non sei se que rematar o seu tempo, señora Faraldo, ou se está preguntantón. Pasamos daquela ás preguntas do Bloque Nacionalista Galego. A primeira, o señor Jorquera ten a palabra. Moitas grazas. Cal é a razón pola que o Goberno municipal privatiza a xestión dos complexos deportivos do Castrillón e San Diego? Señor Laje. Señor Jorquera, o Goberno municipal non privatiza nada. A pregunta é privatiza a xestión. Mire, señor concelleiro, como estamos falando dos complexos deportivos do Castrillón e San Diego, emulan o refrán onde dixen digo, digo Diego. Isto foi o que dixo respecto do complexo do Castrillón nunha comisión celebrada o 11 de xuño de 2020 o daquela concelleiro delegado de Deporte que agora está presidindo o Pleno. Unha vez obtida de novo a xestión por parte do Concello da Coruña, considérase inicialmente que a xestión directa sería a máis idónea, apuntándose, entre outros, os seguintes motivos. O deseño de instalación e a capacidade dos espazos non parece atractivo para un licitador, non sendo posível obter un número de abonados o suficientemente amplo para que resulte rendível. Estou citando textualmente. Ben, posteriormente, e dado que a concesión do complexo de San Diego está a piques de caducar, Emusa valora que sería desexável unha xestión conxunta dos dous complexos, dada a súa proximidade para evitar unha competencia desleal. Todos pensábamos, xa que logo, que Emusa asumiría a xestión dos dous. Pero non, o que fan é privatizar a xestión dos dous. E nós preguntámonos, por que a xestión directa é válida se o complexo non é rendível e non vale ser rendível? Pero facemos máis preguntas. É racional un modelo no que hai complexos que dependen da Xunta e outros do Concello? Ou se coñecimos que a concesionaria dos 3 complexos dependentes da Xunta vai entrar en suspensión de pagos?
É racional un modelo no que hai piscinas municipais de xestión directa e outras concesionadas, que provoca, por exemplo, que haxe unha piscina olímpica na Casa da Auga a que prácticamente non se lle saca partido, con situacións tan absurdas como que esa instalación e as bancadas de espectadores dependan de distintas empresas concesionarias. A criterio do BNG, a xestión directa é a que mellor asegura a optimización das instalacións e un acceso en condicións de equidade ás mesmas. Pero, ademais, esta decisión provoca aínda máis incerteza sobre a apertura do complexo do Castrillón. Se asume emusa provisoriamente a xestión, mentras non se resolve a licitación, está en condicións emusa de asumir o encargo cando aínda non se procedeu a ampliación de capital, porque o que se nos dixo é que a ampliación era necesaria para completar o material e subcontratar persoal. Vai haber un réxime de taxas e abonos provisorio con vixencia só para uns meses. Por iso, facemos ao Goberno Municipal 3 peticións. Escoiten os veciños. A Asociación Veciñal solicitou unha reunión coa alcaldesa e aínda non recibiu resposta. Cumplan cos seus compromisos. En novembro, a alcaldesa anunciou que o complexo do Castrillón estaría aberto en abril de 2021. Aseguren a súa apertura inmediata. E, por último, rectifiquen. Non privaticen, porque o que van facer a xestión dos complexos de San Diego e o Castrillón. E aínda están a tempo de rectificar. Moitas gracias. Señor Laje. Señor Jorquera, que eu lembre, os veciños do Castrillón o que solicitaban era un centro deportivo, quero decir que dende o barrio o que nos pedían era unha piscina, unha sauna, unha pista deportiva, vestiarios, nunca nos atopamos, foi a ninguén pedindo se había funcionarios, persoal laboral. Creo que a memoria é frágil, señor Jorquera, creo que é importante que se baixen da falacia da privatización e de certa hipocresía, e máis cando vostedes tamén gobernaron. Quero recordarlle que en setembro do ano 2009 foron vostedes, o BNG, cogobernando con nós, a inaugurar a nova biblioteca do Centro Cívico dos Rosales, biblioteca que puseron en marcha cun sistema de xestión indirecta. Señor Jorquera, non veñan aquí a dar leccións de nada, que están retratados. Eu non critico ese modelo de xestión. É dicir, os veciños van ali a buscar libros. Lles preguntan se é laboral, se é funcionario, pero vostedes que hai veces que se hincha o peito, pois estaría ben un pouquiño máis de mesura, non? O que critico é a hipocresía e o populismo vinculado a este tipo de contos. Porque vostedes compartiron goberno neste Concello durante 4 anos e creo que acudían con moita alegría a inaugurar servicios de xestión indirecta. Por non falar de outros concellos, xa só por quedarnos aquí. Hipocresía porque que veñan a falar aquí da privatización de San Diego. Que cambia en San Diego? Nada. Queda cun sistema de xestión idéntico ao que tiña durante o cogoberno do BNG, idéntico ao que tivo co PP e idéntico ao que tivo coa Marea. Onde está a novidade? É dicir, de que vai este conto? Creo que un pouquiño máis de mesura. Creo que os diferentes responsables sectoriais, empezando polo señor Borrego, que ocupa a presidencia, o explicou en varias ocasións, en pleno, en varias ocasións que eu teña escoitado, con moito detalle, diría incluso que con moita precisión, e diría incluso que moi ben, explicando que se valorarían as diferentes posibilidades. Vostedes faríano de outro xeito? Bueno, seguramente, cando estiveron, non. O mellor agora, nunha nova etapa, pode que sí, pero xa o dixo a señora Gallego, que ainda non chegamos ao 23, estamos no 21. Por lo tanto, señor Jorquera, en fin, o compromiso sabe cal é? Que antes non se fixo o que agora se está facendo. E teña por seguro que o compromiso que estableceu a alcaldesa cos veciños do Castrillón agora sí se vai a efectivizar. Evidentemente, ninguén ten fórmulas máxicas. Remato, o Goberno non ten nada en contra da xestión de instalacións deportivas por parte de ningún tipo de empresa municipal. De feito, foi estudado tamén. O que hai é que garantir o xeito máis áxil e eficaz de poñer en marcha non só o Castrillón, sino de que estes dous complexos deportivos pois non lastren as arcas públicas, que se poidan xestionar da mellor forma posible
e se adopta un camiño, por certo, camiño que a vostedes non lles debe de sorprender, porque é un camiño que vostedes xa coñecen, e, se quere, podo seguir contándolle onde o fan e como o fan, incluso xente do Comité Central, para que me entenda. Gracias, señor Laje. Seguinte pregunta do Bloque Nacionalista Galego. Sí, que medidas ten pensado desenvolver o Goberno local para fomentar o uso do transporte público? Señor Villoslada. Boa tarde, señora Vira. Pois estamos a desenvolver as medidas necesarias para reforzar e, sobre todo, para recuperar a confianza no transporte colectivo público da cidade, tanto en bus como en taxi, pero ao tempo fomentando outros modos de mobilidade máis branda, como a bicicleta ou vehículos de mobilidade persoal, e, sobre todo, estamos a priorizar os desplazamentos a pé. Volvemos traer este asunto a pleno porque nos preocupa a falta de dilixencia do Goberno local á hora de afrontar unha política tan necesaria que mudaría a mobilidade da nosa cidade e melloraría a calidade de vida das nosas veciñas e veciños, evidentemente, xunto con outras medidas complementarias que foi as que fixo referencia agora o concelleiro. Tamén nos preocupa porque chegamos ao ecuador de mandato sen que se teña afrontado aínda a construción do carril bus na práctica, e non só falo do que está planeado en Juan Flórez, senón do que se podería implantar noutras arterias da cidade. Tampouco se afrontou a remodelación das liñas de autobús, nin aquela parcial da que nos ten falado en reiteradas ocasións o concelleiro de Mobilidade, nin da reordenación de liñas de que falaba o acordo asinado entre o BNG e o PSOE. Unha reordenación necesaria para conectar os barrios máis afastados do centro, a conexións con centros sanitarios, a conexión con polígonos industriais e con grandes centros de traballo e tamén con aqueles centros de ensino que atraen un número importante de alumnas e alumnos. De xeito complementario, xunto coas peonalizacións que valoramos positivamente, deberíamos estar a traballar na creación de aparcadoiros disuasorios conectados, tamén con liñas rápidas que estean ben conectadas coa cidade. A esta altura, o Goberno local non está a falar de ampliar horarios para que o transporte público sexa útil para a xente que traballa na nosa cidade. Cos horarios actuais é ben complicado que a xente que traballa na hostalaría, o funcionariado ou a que entra a horas moi temperás ou que sae moi pola noite, pois poida empregar o transporte público, e iso obriga a que estas persoas teñen que desplazar sí ou sí o seu vehículo privado cando o teñen, ademais, cando o teñen, porque hai persoas que non o teñen e que non poden acceder a segundo que empregos se non teñen vehículo privado. Polo tanto, un servizo de transporte público mellor e máis ampliado en horarios tamén é un elemento de cohesión e inclusión social. Tampouco estamos a ver o Goberno local moi activo no estudo dos diferentes modos de xestión do transporte público, cousa que estaba recollida no acordo de mandato e que é necesario facer agora porque en 2024 remata o contrato. E é un momento tamén porque hai convocatorias de fondos europeos que veñen por diante e que poderían servir para financiar a posta en marcha dun servizo público de transporte, cando menos debería estudarse esa posibilidade. E se non se quere xestionar directamente, que nós consideramos que sería o mellor para un servizo tan esencial como este, o certo é que se trataría dunha licitación ben longa, para a cal vai facer moita falla o tempo, porque os pregos hai que redactalos, porque hai que efectivamente sacalo a tempo, precisamente para evitar pois os casos que estamos vivindo hoxe en día na administración local, como é o caso de Nostián, ou que logo haxa unha litixiosidade enorme porque son contratos con orzamentos anuais moi elevados. Preocúpanos, como dicimos, que non se este a traballar nestes asuntos, nestas medidas, e, como digo, estamos a metade de mandato e logo son complicadas de implementar. Por lo tanto, preguntámoslle por estas medidas e agardamos concreción.
Sí, señora Vera, efectivamente, sen presuizo de traballar na mellora progresiva de outros modos de mobilidade máis sustentables, é certo que o transporte público colectivo o que máis usuarios move, máis capacidade de movilización de viaxes ten en urbes ou en grandes urbes. Preocúpanos, e por iso falaba da necesaria reforzamento e confianza no transporte público, en bus e tamén en taxi, que moitas veces se nos olvida o sector do taxi cando falamos do transporte público, porque, como decía en algunha ocasión, dos 23 millóns de viaxeiros que había en 2019, o ano pasado COVID, tivemos unha baixada a 13 millóns de viaxeiros, aínda o transporte público en autobús ten un nivel de uso de en torno a un 60-62% todavía, por iso necesitamos reforzar esa confianza, e é certo, como decía, por algún datos de enquisas recentes, que o 46% dos usos son por razóns laborais e un 41% dos usuarios non teñen outras alternativas ao autobús, é certo. Por iso estamos a traballar permanentemente na mellora progresiva da accesibilidade das paradas, estamos implementando carrís 30 en vías que non poderían non ser 30, como en Juan Flórez ou as Rondas, estáse a notar en ese sentido, nos cantóns cos modificacións que se está facendo, coa debatido xiro na Rúa Sol en San Andrés, que está mellorando a circulación desas líneas, estamos a rematar os traballos das probas da nova APP para pagamento con a tarxeta Millennium e sí que estamos a rematar a planificación dunha reestruturación, creo que relevante, non global, pero sí relevante, das liñas, sobre todo, primeiro da 14, que é a liña que ten máis usuarios de toda a rede urbana. Estamos traballando tamén nunha mellora importante, eu creo que da liña 11, que traslada usuarios a Grela Marineda, e estamos tamén a traballar nunha nova conformación de liñas que lle dea máis conectividade tanto a Novo Mesoiro como a Pocomaco e a Someso para conectalos tamén co Choac e co Materno. Estamos rematando o proxecto constructivo da plataforma reservada de Juan Flórez. Non esquezamos a entrada das novas 23 liñas de acceso ao centro metropolitanas. É certo que a xestión, insisto, do transporte urbano necesitaría unha maior integración metropolitana mediante unha autoridade única do transporte metropolitano. A realidade de estación intermodal vai obrigar a facer unha reordenación importante e sí que estamos a traballar nos primeiros pasos para organizar a licitación do novo servicio de autobús urbano a partir do 24, que ten que supoñer un cambio cuantitativo e cualitativo do servicio para a cidade. Polo taxi, estamos a traballar na mellora progresiva da competitividade de paradas. Estamos tratando de mellorar os importes das subvencións para sustitucións dos vehículos eficientes enerxéticamente por parte do sector do taxi e estamos a incluir propostas de bono taxi nos traballos preparatorios do novo Presco. Señora Beira, efectivamente queda moitísimo por facer, pero seguimos traballando. Gracias. Moitas grazas, señor Villoslada. Señora Beira. Última pregunta do BNG. Señora Beira. Grazas, señora alcaldesa. Cando ten pensado o Goberno local presentar a demanda xudicial para recuperar a Casa Cornide para o patrimonio público? Buenas tardes. Gracias, señora alcaldesa. Lo más pronto posible. Sí, a Xunta de Galiza ven de publicar no DOGA do 24 de maio a incoación do expediente para que a Casa Cornide sexa declarada ben de interese cultural. Este palacete era de propiedade municipal até que acabou, logo dun proceso administrativo fraudulento, de maneira trampulleira nas mans dos Franco. Grazas a esta declaración BIC solicitada polo Concello da Coruña, cun traballo maravilloso coordinado por Vigo Trasancos, os Franco non van poder facer o que lles dé a gana con esta xoia arquitectónica histórica situada no corazón da nosa cidade bella. E agardamos que dentro poida quedar algo de valor, logo de que durante varios días puidésemos ver como se levaban de dentro en seres que non coñecemos se tiñan valor histórico ou non e diante da pasividade das administracións. É o momento tamén de agradecerlle a todas as persoas que se mobilizan e que se implican na recuperación da Casa Cornide. Este é nada máis que un paso, mas non se tería dado sen a mobilización social, sen o foco que lle dá a mobilización social, sen que houvese persoas que desen a coñecer a historia do palacete e a historia da súa obtención fraudulenta por parte dos Franco e de Pedro Barrié de la Maza, cunha operación administrativa orquestrada pola Casa do Xefe do Estado e os alcaldes franquistas do momento. Teño que lembrarme aquí
e discúlpenme, de Manuel Pérez Lorenzo e de Carlos Babío. Este último, recentemente denunciado e xulgado tamén por dicir a verdade sobre os Franco e a súa ditadura, mentres o Consello do Poder Xudicial di que as organizacións franquistas non se poden ilegalizar porque as ampara a liberdade ideolóxica e que a apoloxía do franquismo está amparada pola liberdade de expresión. Liberdade de expresión e ideolóxica para o franquismo. Bonita figura retórica. E temos que lembrar tamén que hoxe hai 9 persoas que foron xulgadas e sancionadas por participar nunha acción pacífica que reclamaba a devolución á Coruña da Casa Cornide. Mais compre dar un paso máis. O Concello da Coruña debe presentar esa demanda xudicial para que este patrimonio público, que nunca debeu de deixar de selo, retorne ás coruñesas e aos coruñeses. Hai motivos máis que suficientes. Primeiro, porque o Pleno leva anos reclamando, grazas, entre outras, a iniciativa do BNG, non só neste mandato. Segundo, porque este goberno local votou a favor de que se presentase esa demanda en setembro de 2019 nunha moción nosa e en propostas sucesivas. E terceiro, porque este goberno local encargou un informe a 3 xuristas da Universidade da Coruña, entre eles a Carlos Aymerich Cano, que ten explicado públicamente o que se pode facer no ámbito xurídico. Sabemos que o goberno local anunciou, perdo a conta xa de cantas veces, que ia presentar a demanda xudicial. Cando menos na hemeroteca podemos atopalo en 2 ocasións, en decembro de 2020 e en maio deste mesmo ano. Mais queremos saber cando, especificamente cando. Ese é o único obxectivo desta pregunta oral. Cando vai presentar o goberno local a demanda xudicial para recuperar para o patrimonio público a Casa Cornide e a que agarda nestes momentos? Gracias. Mire, señora Beira, dona Avia, la concejalía tiene un protocolo de actuación y no lo vamos a cambiar, ¿no? Hasta ahora nos ha ido muy bien. Ustedes tuvieron la oportunidad de hacerlo cuando tenían responsabilidades, pero no lo hicieron, ¿no? Entonces, como todos los plenos nos aterrizan con una moción o una pregunta sobre la Casa Cornide, van ustedes a aprenderse de memoria los pasos que ha dado este gobierno. Inés Rey, la alcaldesa de esta ciudad, desde el minuto 1 dio instrucciones para recuperar la Casa Cornide, julio de 2019. Se encargaron los siguientes informes. Informe histórico al profesor Emilio Grandío, informe jurídico a la Universidad de La Coruña, informe artístico al profesor Bigotasonco y la elaboración de un documento a la empresa Tomos para solicitar el BIC del inmueble. A finales de noviembre de 2020, el Gobierno de Inés Rey solicitó la apertura del expediente de la declaración a la Dirección Xeral de Patrimonio dependiente de la Concellaría de Cultura, de Educación e Universidade da Xunta de Galicia. Este pasado mes de mayo del 2011, en el DOGA se incoó el expediente para la declaración BIC de la Casa Cornide con un plazo máximo de 2 años hasta que se haga definitivo. El siguiente paso es argumentar la reclamación que finalizará en demanda judicial. Como ve, no hemos parado de trabajar sobre este particular y lo seguiremos haciendo hasta conseguir nuestro objetivo, sabiendo que el camino será lento, arduo y difícil. Pero no por ello nos vamos a dejar de poner todos los medios a nuestro alcance buscando lo que sea mejor para los intereses de esta ciudad. Yo sé que la impaciencia nos corroe a todos, como también le pasaba al Papa Julio II en la película El tormento y el éxtasis de Carol Reed en 1965, que nunca veía finalizada la magnífica Capilla Sistina y apremiaba a Charlton Heston en el papel de Miguel Ángel cuando le decía, ¿cuándo lo acabarás? Y él preguntaba el purpurado primus y él siempre contestaba, cuando termine. Permítame este símil sabiendo que usted de papa tiene poco y yo de genial pintor nada. 4 años tardó el artista en concluir su trabajo. Esperemos que nosotros podamos finalizarlo en menos tiempo. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Celemín, señora Beira. Rematan aquí as preguntas do BNG. Turno para o Grupo Municipal da Marea Atlántica. Coa primeira pregunta, a señora Delso.
Sí, considera o Goberno municipal que privatizando a xestión do Complexo Deportivo do Castrillón e do Complexo de San Diego está a defender o interés público? Gracias, señora alcaldesa. Señora Delso, reitero yo mesmo que lle dixen ao señor Jorquera. O Goberno non privatiza ningún ben municipal. O que está acontecendo no Complexo Deportivo do Castrillón e na Concellería de Deportes é unha clara mostra da deriva do actual Goberno municipal socialista e a súa tentación de alonxarse de posicións progresistas e da súa escora dereita. Moi preocupante. Señor Laje, non engane a xente. Vostedes o que teñen é unha oportunidade de mellorar e de fortalecer o público. E están decidindo o contrario. Evidentemente, é unha decisión lexítima, política. Asúmana. Nos estamos radicalmente en contra. Teñen na súa man unha posibilidade, unha oportunidade dobre. A posibilidade de recuperar unha concesión que leva un ano caducada, a do Complexo Deportivo de San Diego, e, por outro lado, abrir un novo equipamento público que herdaron cunha obra que xa está rematada e que conta cunha encomenda de xestión de Emusa. E que fan vostedes? Que fai o Goberno da señora Rei? Tomar a peor decisión posible. Privatizar 2 equipamentos deportivos que poderían e que deberían ser de xestión pública, o de San Diego e o novo Complexo Deportivo do Castrillón. Privatizar, señor Laje, privatizar. É francamente dificilísimo de comprender que nun momento no que o reforzamento do público é fundamental e diría é un imperativo democrático, vostedes fagan o contrario. Pero que, ademais, as condicións non poden ser máis favorables para tomar a decisión de recuperar unha concesión para o público e de manter unha decisión que xa estaba tomada no Complexo do Castrillón. Porque a regra de gasto está lixeirada por mor da pandemia. Por primeira vez nunha década soltáronse as cadeas da Lei Montoro, señor Laje, e os concellos teñen a facilidade de municipalizar servizos. As condicións son inmellorables, insisto. Evidentemente, como digo, é unha decisión política que vostedes toman neste momento e nestas condicións e con esta oportunidade diante. E para nós, para a Marea Atlántica, é francamente a peor decisión que vostedes podían tomar. Pero que ademais a toman tarde, porque levamos 2 anos de legislatura, levamos 2 anos alertando que a concesión de San Diego caducaba. E aínda levaron a última prórroga a 2 días de que caducase. Prórrogas que van con pinzas, e nas que ademais nos informes recoñecen que aínda non teñen nin preparados os pregos e que aínda por riba contrataron unha empresa privada tamén para redactalos. En fin, señor Laje, falaba vostede de axilidade. É áxil ter unha concesión caducada fai un ano? É áxil recoñecer nos informes das prórrogas que van collidos con pinzas, que aínda non teñen a documentación lista e que vai demorar un ano, como mínimo? Dignos os informes. É áxil ter un equipamento deportivo rematado sen data de apertura? É áxil ter aprobado nun Consello de Administración en decembro, a ampliación de capital que Musa precisa para dotar de material o Castrillón e estar no mes de xuño cun goberno que vive no día da marmota? É áxil? É áxil non ter data de apertura do Complexo do Castrillón? É áxil? E non serei eu a que defenda a xestión do señor Borrego cando estaba ao frente da Concellería de Deportes, pero que o certo é que, sendo o señor Borrego concelleiro de Deportes, presentounos un informe de viabilidade da xestión directa do Castrillón e que di, literalmente, considérase que a xestión directa sería máis axeitada. A xestión directa permitiría ampliar as escolas deportivas municipais de natación e das actividades de recuperación funcional, ambas moi demandadas. Pero é que privatizar estes equipamentos non vai a mellorar o servizo, nin a mellorar a situación dos traballadores, máis ben ao contrario. Renunciar a apostar por unha modalidade de xestión pública directa e conxunta que, ademais de ser viable, sería máis eficiente e que, ademais, é o que reclama a veciñanza do Castrillón, que a semana pasada, por certo, convocounos a toda a oposición para manifestar o seu rexeitamento a esta decisión unilateral do voso goberno. Señora Rei,
Pídolle de verdade, non cometa esta tropelía, rectifique. Aínda está a tempo. Abra inmediatamente o complexo deportivo do Castrellón, que prometeu a apertura no mes de abril, estamos en xuño e nada sabemos. Garantice a xestión deste equipamento deportivo, garantice que sexa unha xestión pública e directa, tal e como encomendan os informes de Musa e da propia área de deportes. E, por favor, escoita a veciñanza, que é o seu traballo. Máis nada. Señora Delso, bueno, viñame Gustavo Adolfo Béquer á cabeza cando estaba escoitando, porque, claro, é áxil, que é áxil? E me viña á cabeza, que é poesía? E tal, ao final, tú me lo preguntas, claro. Señora Delso, a ver, temos que entendernos, temos que levarnos ben, pero que... É que ten que falar para o micro, non para a señora Delso. É que mo pon moi complicado, neste caso mo pon moi complicado, porque claro, é dicir, fala da privatización, non hai privatización ninguna. Fálame dos compromisos e das promesas. Vostede formou parte do goberno anterior. E eu non me vou a poñer aquí a recordarlle toda a municipalización que iban a facer. E que municipalizaron, señora Delso? Que municipalizaron? Non é que... Mire, vamos a ver. Nos facemos isto despois de darlle moitas voltas, vou decir así. Eu creo que máximo respeto ao movimento veciñal, incluso animar a que todos os que queiran participar en política se presenten ás eleccións e se queren dirigir a oposición e a oposición se quere deixar dirigir, pois que os dirijan. Bueno, pero tampouco hai tótems aquí, aquí non hai tótems. Se alguén quere presentarse, porque hai xente moi lista, se presenta ás eleccións ou votan e andando. E non hai máis. E non hai máis. Municipalizaron agora. Municipalizaron as bibliotecas. Pois parece que non, señora Delso. E fíjese que era superimportante, era supereficiente e era super todo. E ao final, bueno, pois mire, é certo que este goberno valorou moitos aspectos e que decisións tomar e se optou por unha fórmula de xestión indirecta. Por certo, nada novo e algo que sucedeu durante o mandato anterior. Eu non vin que vostedes puxeran en cuestión durante o mandato anterior a xestión de San Diego por unha xestión indirecta, que é o que tivo no mandato anterior, no anterior e no anterior. Fíjese que acabo de recordarlle ao señor Jorquera que o mesmo BNG, levando deportes tamén formaba parte deso, e levando cultura tamén privatizaba, según el. Eu creo que non privatizaba, supoño que apostaba por unha xestión indirecta, non? Creo que é unha fórmula máis acaída, non? A forma de explicalo. O cal, eu creo que se somos rigurosos, é dicir, é un servicio público, creo que se está traballando, creo que a Concellería de Deportes se está traballando ben, pero mira, a Concellería de Deportes traballaba ben co señor Borrego, traballa ben coa señora Martínez, e traballa sempre na mesma dirección. E se vostedes teñen propostas boas e positivas, estúdianse. E hai propostas constructivas. Esta estudiouse, señora Delso. E o mellor estamos equivocados e temos que rectificar. Pero parecenos que non. Parecenos que é a mellor fórmula. Por lo tanto, eu creo que hai que quitarlle decibelios ao asunto e hai que, sobre todo, non pensar que existen líderes espirituales que consideran que hai anacos da cidade sobre os que deciden eles. Sobre a cidade decidimos todos a través dos órganos de representación. Eu creo que hai que escoitar a todos, pero estaría ben que nos preguntáramos por que o Centro Deportivo do Castrillón, do que se leva falando 10 anos, aínda vai haber agora a luz, e o vai non haber con unha alcaldesa que se chama Inés Rei. Pudo ser con moitos outros que estuveron antes, pero non foi. É agora. Moitas grazas, señor Laje. Grazas, señora Delso. Segunda pregunta da Marea Atlántica. Señor Lema. Moitas grazas. Cal é a estrategia de promoción turística do Goberno da Coruña? Gracias, señora alcaldesa.
digo yo sen acritude, señor Lema, alégrame que me faga vostede esta pregunta, porque supoño que a súa actividade proactiva nas diferentes xuntas de goberno do Consorcio de Turismo do que forma parte xa recibe completamente as informacións correspondentes ás políticas de promoción turística da cidade. Pero isto non é asunto de goberno do Consorcio de Turismo, é o Pleno da Coruña e os asuntos de turismo tamén se debaten aquí. Ben, eu creo que ninguén agarda que vayan facer vostedes da promoción turística da Coruña unha capela Sistina. Eu creo que poderíamos estar en disposición de esperar que polo menos non a deixasen caer. Digo porque tamén é casualidade, ou non casualidade, máis ben coincidencia, que acabe de anunciar o Concello de Santiago, ou Vueling, a conexión de Londres con Compostela. Certo, non con Heathrow, con Gatwick, pero non deixa de ser Londres. E non deixa de ser un feito tamén que este Concello, polo tanto, Alvedro, leva máis de un ano sin unha conexión internacional. Converteron vostedes Alvedro, non quería falar únicamente de Alvedro, a verdade, pero non queda outro remedio porque a actualidade nos obriga a iso. Converteron vostedes Alvedro en tempo récord nun aeroporto doméstico. Que sucederá cando chegue o AVE, por tanto? Cal serán, que viabilidade, que sentido terá Alvedro dunha vez que cortemos a conexión con Madrid? Cal será a utilidade? A utilidade de Alvedro é que teñen que reforzar ese perfil internacional que vostedes están absolutamente perdendo. Pero non quería falarlle únicamente desta cuestión. Eu creo que cando un chega ao Concello, dependendo da súa ambición e da súa capacidade, ten a vontade de deixar algunhas marcas, algúns logros, algunhas incorporacións ao catálogo de políticas públicas do Concello da Coruña. Poñamos por caso que vostede, no tempo que leva aquí, cando tivo que presentar a promoción turística do ano 2021 en Fitur, podía ter levado esa xuntanza algo da súa propia colleita, algo que vostede incorporase a ese catálogo de políticas públicas, de logros, de eventos. Chega vostede a Fitur e presenta o Camiño Inglés e tamén presenta a Quinta Bandeira da Coruña de Traliñeres a CT. Nos estamos absolutamente de acordo con que vostede faga esas presentacións ali, pero o certo é que non deixa de ser un recoñecemento do que vostedes herdaron e tamén un recoñecemento do que vostedes son incapaces de mellorar ou de sumar. E iso delata, insisto, o falta de ambición ou falta de capacidade. É algo que ten que vostede revisar, pero creo que debemos exigir a vostede, ainda que certamente é un tempo complexo para a promoción turística, debemos exigirle máis ambición. En todo caso, o que sí que creo que non debemos tolerar é que vostedes incorporen algunhas prácticas na promoción turística da Coruña que son absolutamente contraproducentes. Referímonos con isto ao feito de que vostedes consideren que a vivenda turística forma parte en igualdade de condicións que as camas hoteleiras da capacidade total desta cidade en prazas turísticas. Isto é algo moi perigoso. Vostede non debe darlle carta de natureza a todo aquilo que existe no mercado. Vostede ten que seleccionar. Ten que seleccionar, ademais, consonte os principios ideolóxicos que a vostedes se atribúen. Igual que se atribúe ao PSOE que vai preferir a xestión directa que a indirecta, señor Laje. Tamén se entende que o PSOE vai preferir as plazas hoteleiras, porque se harán emprego, porque son máis seguras, porque teñemos mellores condicións sanitarias, que a promoción da vivenda turística, porque vai encarecer a vivenda de uso habitacional, porque vai crear problemas de convivencia, por unha morea de factores. Entón, nos estamos detectando falta de ambición, non sabemos se é unha derivada ou non de unha falta de empeño, supoño que non, coñezo, creo que non é ese caso, pero insisto, vai sendo hora e vou rematando, para que vostedes incorporen algo novo á promoción turística do Concello da Coruña e, sobre todo, diferencien, non incorporen os pisos turísticos ao total da capacidade de plazas hoteleiras da Coruña porque non son plazas turísticas. Nada máis e moitas grazas. Grazas, señora alcaldesa.
Vexo que está ben informado, pero voulle informar máis de que hai 2 horas Reino Unido mantén a España fora de su lista verde de países para viajar este verano. O sea que hai que informarse ben de como están as cousas no sistema de tráfico aéreo internacional para ver, determinar exactamente cal é a nosa posición e o que estamos facendo, que vostede o sabe, negociando para recuperar non só Londres, sino Heathrow e non só Inglaterra, sino outros países dentro das posibilidades que hai e de como funcionan as planificacións das aerolíneas. Mire, política de promoción turística na cidade da Coruña que vostede xa coñece, por ilustrar aqueles que non estén en coñecemento dela. Presentación da marca Coruña en medios de comunicación especializados e xerais, desenvolvemento e creación de produtos e ofertas turísticas, asesoramento, cooperación e comercialización en materia de promoción turística ás empresas que o soliciten. Está pendente unha liña de axudas que vai sair en breve directa para as agencias de viaxes da cidade. Asistencia a ferias nacionales e internacionales especializadas no sector turístico, no sector náutico e no sector máis. Impulso e creación do Convention Bureau. Colaboración con outras administracións municipais, autonómicas, nacionais, inmediatas da comarca en materia turística para intercambiar sinerxias e posibilidades. Organización de xornadas gastronómicas da biosfera. Organización de xornadas gastronómicas Territorio Atlántico Emilia Pardo Bazán. Campaña Agasalla Coruña. Convenio con Ospeco. Convenio de demanda de liñas aéreas en plena pandemia. Estudio de creación da cátedra ou aula de turismo coa universidade. Podería seguir falando da importancia e do impulso que lle estamos dando desde o consorcio, que é a ferramenta que ten este Concello no eido da promoción turística, para poder conquerir os mellores resultados posibles, utilizando todas as portas que temos de acceso e de chegada de xente, convenios con Renfe, para que xa cando chegue o AVE xa se poida vir a todos os eventos culturais, deportivos, sociais, do que sexa en Coruña, con tarifas bonificadas, negociacións con as próximas chegadas de cruceiros que xa están inminentes con diferentes operadores desa materia. Bueno, é que quero aproveitar e roubar 30 segundos da intervención para algo que antes non puiden dicir, era recoñecer a un funcionario deste Concello, que é a don Carlos García Touriñán, que acaba de ser recoñecido a nivel nacional cunha distinción en base ao seu recoñecemento, aos seus 40 anos de prestixiosa trayectoria profesional nos servicios de atención a emerxencia e a súa eficaz xestión directiva con estricto respecto ás competencias policiais. De materia turística seguiremos falando, pero non quería deixar pasar que desde o Pleno Municipal tamén se recoñecera o premio que lle dan a un dos funcionarios máis importantes deste Concello. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Lema, señor Borrego. Terceira e última pregunta da Marea Atlántica. Señora García. Sí, gracias. Antes de pasar á pregunta, señor Laje, a verdade é que quero compartir a miña estupefacción despois de escoitar os comentarios sobre a Asociación Veciñal do Castrillón. E a verdade é que empezou a pensar que teñen un problema con todos os colectivos ou entidades que non lle doran a píldora ao goberno socialista. Non sei se é a Asociación de Veciños do Castrillón ou é... Perdón, señora García, perdón, de verdad. Non quero polémica, pero, por favor, ten o turno para facer a pregunta. Ten 3 minutos. Claro, se vai contestar o voceiro sobre as apreciacións que fai, hai 2 intervencións e que non acabamos, de verdad. Voulle computar isto como tempo, Vale. Claro, eu nunca non adoito pasarme do tempo, pero a verdade é que me preocupa, non? Porque parece que cada vez que un movimento social critica a postura do goberno local, resulta que está facendo unha loita pouco máis ou menos que partidista. Aquí, política, efectivamente, ten moitísimo que ver coas demandas que se están elevando sobre o Porto, coas demandas sobre a xestión pública ou privada do Castrillón, ou incluso con asistir ou non a oficios religiosos. Todo iso é política. E a verdade é que hai que felicitarse que a Coruña teña un tecido social vivo, activo e reactivo que eleve as súas demandas aos seus representantes públicos. E creo que é un exercicio moi saudable. Eu non lles vou pedir que cambien de actitude, non lles vou pedir, eu voulles pedir que sigan así, porque a verdade é que me parece un tiro no pé. Máis alá das políticas de amabilidade ou do diálogo, se ve perfectamente que consideración hai de cara aos movimentos sociais e ás forzas vivas. E dito isto, sí que paso a facer a pregunta. Agora sí que xa entro en materia e pregunto como valora a alcaldesa o seu mandato que chega ao Ecuador sen orzamentos e sen plan de choque fronte á crise. En primeiro lugar, gracias, señora alcaldesa, señora García, pois valoramos o mandato,
chegada ao Ecuador do mandato de forma moi positiva, falámoslo positivamente, e ademais agardando que a pandemia pase o antes posible a historia para que os cidadáns poidan recuperar plenamente as súas vidas. Gracias. Sí, efectivamente, chegamos ao Ecuador dun mandato marcado por unha emerxencia sanitaria como ninguén de nós coñecía. A vacinación parece que nos abre unha certa fiestra de optimismo, pero sabemos que a crise social e a crise económica, desgraciadamente, van tardar en desaparecer e que precisa, ademais de administracións e gobernos, firmes, áxiles, fortes e efectivos. A pandemia marca a acción de goberno nesta primeira meta de mandato, pero tampouco pode ser a excusa para todo. O contrario, agora mesmo é cando a xente que está aí fora máis nos precisa. Non é precisamente ao revés. É precisamente cando o goberno ten que poñer todos os medios. E chegamos á metade de mandato. En este ano 2021 chegamos a xuño e temos que lamentar que o Concello non fixera os deberes. O Goberno local decidiu unilateralmente non elaborar uns orzamentos, estamos entrando en xuño e non temos tampouco un plan de reactivación económica nin de rescate. Parece que todo vai así como moi lento, moi pesado e moi retrasado. Tampouco temos en riba a mesa a proposta do Goberno municipal de completar o anexo de convenios e a verdade é que creo que dende a oposición e concretamente dende a Marea Atlántica sempre tendimos a man e ata agora axudamos a tomar acordos e a presentar propostas en riba da mesa e a cumprir co deber que nos encomendaron. Acabamos de conocer a proposta do Goberno de Presco, que nos parece insuficiente e tardía. Me gustaría destacar 3 ausencias importantes que identificamos no Presco. Son as políticas de vivenda para facer fronte á emerxencia habitacional, as políticas de emprego, sendo unha das principais preocupacións da cidadanía, e o que ten que ver cos dereitos sociais. Preocúpanos que observamos unha certa autocompracencia do Goberno, unha certa parsimonia e falta de empatía e xa acabo asumindo a nosa veciñanza aí fora e por iso lle ofrecemos a nosa colaboración para sacar adiante un plan ambicioso canto antes. Gracias. Gracias, señora alcaldesa. En primeiro lugar, agradecerlle xa de entrada, señora García, a súa disposición a poder chegar a acordos e entendemento. É certo que non vamos a coincidir sempre en todo, pero creo que hai boa disposición. Creo que, ademais, é un bon momento, e quero aproveitar tamén para facer un recoñecemento. Xa o fixen na primeira parte do pleno a mañá, un recoñecemento ao conxunto dos grupos municipais, sen dúbida ninguna, pero tamén quero decir que sustancialmente a Marea Atlántica e o Bloque Nacionalista Galego que posibilitaron a elección da nosa alcaldesa Inés Rei ao principio do mandato, agora que se cumplen os 2 anos e que estamos no Ecuador, que foi posible sacar adiante orzamentos, que foi posible sacar adiante ordenanzas e que chegamos a moitos acordos. Tamén co Grupo do Partido Popular, pero menos, lóxicamente, temos seguramente menos coincidencias en algúns aspectos. Eu, señora García, entendo que vostede ten que facer o seu papel, entendo que poida querer interpretar as miñas palabras sobre o que digo ou deixo de decir. Eu o que dixen, creo que cada un pode interpretalo como queira. Eu falo con claridade. Pode non gustar, pero creo que con claridade sí. O que teñen é que valorar e darlle unha volta a que tuveron que intervir hasta 3 concelleiros da Marea sobre un mismo tema para contestarme a min. Primeiro interviu a señora Delso, despois non contento que intervira a señora Delso, tuvo que o señor Lema facer o apuntamento porque lle debiu de parecer que quedou escaso e finalmente tuvo vostede que intervir porque lle parecía que non debía de quedar clara a posición da Marea Atlántica. Pois non o sei, creo que eso tamén lles debería de permitir darlle unha volta e pensar se é necesario. Penso que coa nosa alcaldesa, con Inés Rei, e gracias a ela esta cidade está avanzando. Estamos diante dunha crise que é unha crise mundial, xerada por unha pandemia que trastocou completamente os ritmos e as prioridades, tanto das persoas como das administracións. É certo que, dende o principio, se apostou por unha política baseada no diálogo. Foi posible tamén pola xenerosidade dos grupos, e aí quero recoñecerllo, señora García,
aínda que seamos vehementes e discutamos, queda moito máis e é moito máis positivo os acordos aos que temos chegado nestes 2 primeiros anos. Simbolizo, porque foi un acordo moi importante na gratuidade das escolas infantís, por exemplo. Creo que é importante, pero tamén é importante os acordos que ten acadado e os compromisos que ten acadado a nosa alcaldesa, que ascenden a investimentos que poden chegar a superar os 700 millóns de euros. Falando con administracións que teñen gobernos diferentes, de cores políticas diferentes, un pouco o que demandaba a cidade, que houbera liderazgo e que houbera un liderazgo falando con todas as administracións. Agora mesmo nesta cidade hai máis de 30 obras activas, señora García, simultáneas, repartidas por toda a Coruña. Dende que empezou o mandato van 42 millóns en investimento nos barrios, como recordaba a nosa alcaldesa a pasada semana. Concretamente, executados ou en procesos repartidos por todos os barrios 417 actuacións. E máis, na Coruña, volve a haber unha forte iniciativa privada que suma máis de 1.500 licencias urbanísticas en 2 anos. Creo que dá boa mostra tamén do traballo que se está a facer no Departamento de Urbanismo. Creo que se pode facer máis, nunca hai que ser conformistas, non hai autocomplacencia ninguna, señora García. Fixemos cousas, fixémolo sumando as forzas progresistas, fixemos cousas sumando todos os grupos, eu creo que o Presco é unha obra colectiva, creo que fomos capaces de poñernos de acordo e eu creo que iso é o que queda, o que perdura, que discutamos e que debatamos e que non estemos de acordo en algunhas cousas, pois é razonable. Por lo tanto, miremos cara adiante, agradecerlle a boa disposición e espero que máis pronto que tarde podamos chegar a acordos. Sin ir máis lonxe, espero que durante este mes de xuño aprobemos os convenios e saquemos o Presco adiante. Moitas grazas, señora García. Señor Laje, remata a quenda das preguntas da Marea. Imos cos aparcamentos. Señor Deus, adiante. Moitas grazas. Onde compensou, señora alcaldesa, as prazas de aparcamento que eliminou masivamente nas rúas nas que suprimeu o tráfico nos entornos dos mercados, nas actuacións que vai realizar nos entornos dos mercados da Praza de Lugo e San Agustín e asquelas que se van a ver afectadas por a eliminación co carril bus? Moitas gracias. Sí, señor Deus, isto creo que era un déjà vu, non, do pleno anterior, porque a pregunta era prácticamente a mesma, entón teño que respostarlle da mesma forma, é dicir, non é certo que exista unha eliminación masiva, non é certo que exista unha eliminación masiva de prazas de aparcamento. Señor Deus, estamos desenvolvendo, eso sí, un proceso de recuperación de máis espacio público para mellorar a nosa calidade urbana en termos de saúde, en termos de seguridade, en termos de accesibilidade na nosa vida diaria. Non é certo o que están dicindo, ten un certo aroma de bulo. Señora Rey, está generando un grave problema a los vecinos y comerciantes de esta ciudad por no escuchar y por tomar decisiones sin consenso en materia de movilidad. Ha empezado la casa por el tejado y las consecuencias se están viendo en el día a día. Tiempo y tiempo en busca de aparcamiento en muchos barrios y desesperación en los que quieren venir de compras o pasear por nuestra ciudad. Se lo volvemos a decir una y mil veces, en materia de movilidad las prisas no son buenas y los atajos tampoco. Tratar de imponer un modelo de movilidad sin consenso conduce al enfrentamiento. Pero en eso están ustedes, sin proponer ni la más mínima alternativa previa o a corto plazo para que las actuaciones que están ejecutando y las que pretenden implantar no causen molestias a los coruñeses. Señora Rey, no se puede mentir, y nosotros no mentimos, hacemos ver la realidad que están ocultando. Usted ha declarado, cuando se quita una plaza de residentes se reubica inmediatamente, por lo tanto no se han eliminado 700 plazas. Es muy fácil. Diga dónde y cómo las ha reubicado. Estoy deseando que me convenza. Señora Rey, hace unos días realizamos el balance de sus 2 años de gobierno, en que los coruñeses tenemos más impuestos, más ocupas, más abandono de barrios, más negocios cerrados, más enchufes, más fotos y menos diálogo, menos gestión, menos presupuesto, menos inversiones, menos empleo, menos transparencia y menos aparcamientos. Mire, en nuestro grupo llego yo solo para contar las plazas de aparcamiento que se están suprimiendo, porque mis compañeros bastante tienen con controlar la desfeita del resto de las áreas de gobierno. Para que los coruñeses vean, según sus palabras, quién miente, le propondría hacer un ejercicio muy sencillo.
Yo le digo la calle y usted me contesta cuántas plazas han suprimido. Pero como eso nos iba a llevar mucho tiempo, le voy a adelantar yo la respuesta. Alcalde Marchesi, 45 plazas suprimidas. Primavera, 15 plazas suprimidas. Pulga y Parga, 15 plazas suprimidas. Mariscal Pardo de Cela, 12 plazas suprimidas. Plaza Padre de Rubinos, 16 plazas suprimidas. Mercado Ramón Cabanillas, 11 plazas suprimidas. Calle Compostela, 24 plazas suprimidas. Emilia Pardo Bazán, 25 plazas suprimidas. Joaquín Bamonde, 40 plazas suprimidas. Monte das Moas, 18 plazas suprimidas. San Leopoldo, 16 plazas suprimidas. Cultura y Pintor Llorens, 17 plazas suprimidas. Actuaciones en Alfonso VII y Costa da Unión, 30 plazas menos. Y tienen ustedes además previstas las siguientes actuaciones. En el entorno de la Plaza de Lugo van a suprimir 55 plazas más. El carril bus de la Plaza Antonio Tenreiro Francisco Mariño, 215 plazas más. En el entorno de San Pedro de Mezonzo, 30 plazas. En San Andrés, 54 plazas. En el entorno del mercado de San Agustín, 46 plazas. Lo cierto es que en este caso, en el mercado de San Agustín, me tranquiliza, porque en una respuesta a una pregunta escrita dicen que van a aumentar las plazas de aparcamiento, porque van a crear 9 plazas de motocicletas y 92 para bicicletas. Creo que los comerciantes, los placeros y los vecinos pueden sentirse tranquilos con este aumento de estas plazas. Resumiendo, en resumen, señor Villoslada, en el Ensanche suprimen 360 plazas, en Pescadería 100, en Os Mayos 32, en Cuatro Caminos 105, en Lavañou 27 y en Os Castos, Alga de Lorzán y Falperra 110 plazas menos. Señora alcaldesa, ¿dónde están las alternativas a estas plazas suprimidas? En lugar de acusarnos de mentir, la alternativa a los cientos de plazas suprimidas y eliminadas. Los vecinos y comerciantes sufren las graves consecuencias de estas medidas. Nos lo están trasladando todos los días. Los vecinos se lo advierten y los comerciantes son un clamor contra estas medidas sin consenso y sin alternativa. Por mi parte, señora alcaldesa, me pongo a su disposición para repasar los datos que le he aportado y contrastarlos con los que usted debe tener y que nosotros y los coruñeses desconocemos. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Deus. Pensei que me iba a invitar a ir con vostede a contar plazas, que xa sabe que eu vou encantada, non? Pero, bueno, así entre nós, o teñen un pouco explotado, non? Porque se vostede solo ten que ir contando mi madreña. Señor Villoslada, o seu turno. Sí, bueno, señor Deus, eu xa dixo na súa introducción que isto forma parte, xa lle dixen outro día, desa distopía entre ocupas, inseguridade, falta de plazas de aparcamento. Sí, é dicir, esta non é a cidade que vostedes están a dibullar, non é a cidade que a xente está a vivir ou que necesita para vivir con mellores doses de calidade, porque o modelo do Partido Popular que é de máis vehículo privado, de máis contaminación, de menos espacio público, de menos saúde pública, de máis inseguridade viaria, cal é o modelo? Porque isto é unha cuestión tamén de modelo. Hai que ser un pouco, imos decirlo con certa humildade, pero hai que decirlo, hai que ser un pouco valientes para decir cal é o modelo polo que se aposta na cidade. Ten un certo problema de contabilidade, señor Deus, porque vostede fala das que se suprimen, pero non fala das que se crean. Non se preocupe que lle pasaremos un informe, non, claro, é que a conta hai que facela completa. A conta hai que facela completa, non hai que contar só o conto que a un lle interesa. Si, pero a conta hai que facela completa, non parcial. E en ese sentido, non se preocupe que lle facilitaremos a información de como está a reestructuración de plazas de aparcamento en cada barrio. Porque, mire, señor Deus, para tratar de desmontar un pouco este bulo, na cidade temos 5.300 plazas reguladas. Delas, 1.700 de residentes, e 3.650 azuis ou vermellas, e 35.700 plazas de aparcamento non regulado. Total, 41.000 en números redondos plazas en superficie. Nos procesos de reurbanización, de peonalización ou de semipeonalización, que están demonizando dunha forma absolutamente decimonónica, estamos minorando únicamente 116 plazas azuis das 3.600 existentes. 19 verdes das 1.700, porque vostede se esquece de falar como recuperamos plazas verdes
en Compensación, na Medina de Oza, en Castrochané, en Picabia, etc. Faga conta completa. E suprimimos, sí, gran clamor, 17 prazas das 35.000 non reguladas. É así. E se amplían 48 plazas habilitando novos espacios en Casablanca ou en Batería e en moitos outros sitios, porque esa seguro que tampouco as conta. Ou os vai contando? Vais poñendo en diagonal ali onde vai? Seguro? Seguro que as conta? Recorreremos eses sitios xuntos. Señor Deus, collo o guante. De acordo? Por certo, en terrazas de hostelería facilitamos a ocupación, eso sí, de 130 prazas para hostelería que nos solicitaron. Tamén están en contra. É unha medida absolutamente coyuntural de fomento dun sector nunha crise COVID moi importante. Déixense de distorsionar esta realidade e aposten por unha cidade con un pouco máis de futuro, señor Deus. Gracias. Moitas grazas, señor Deus, señor Díaz Villoslada. Segunda 24 en Compostela, estou pensando imposible. Contaría os da doble fila? 24 non había, Bueno, xa iremos xuntos. 24? Bueno, xa falaremos. Segunda pregunta do Partido Popular. Señor Rodríguez. Por que non autoriza a alcaldesa a visita dos 4 concelleiros da oposición membros da Comisión Municipal de Medio Ambiente á planta de tratamento de residuos de Nostián para comprobar as graves denuncias dos traballadores que foi solicitada por rexistro o pasado 20 de abril? Pois por acordo do Comité de Seguridade e Saúde da planta. Ben, para aqueles a quen lle sorprenda, lóxicamente, esta pregunta, hai que lembrar que esa solicitude registrada o pasado 20 de abril foi a súa vez en resposta a unha invitación cursada polo propio Comité de Empresa e que, tras un mes en resposta, houbo que convocar unha Comisión Municipal de Medio Ambiente para saber cal era o motivo polo que non existía esa resposta e xa aí se nos dixo por parte da concelleira que non se podía autorizar basándose en un protocolo COVID de marzo de 2020 que, a noso entender, non pode servir como excusa. Mire, señora Fontán, se así o decidíramos ao rematar este pleno, a señora Faraldo, o señor Jorquera, a señora García e este concelleiro, poderíamos ir cear a calquera restaurante da cidade, os 4, no interior. Mesmo incluso poderían incorporarse no interior vostede e a señora Martínez, que é a outro membro. E mesmo se collemos mesa na terraza, podemos, para xa estar todos, incorporar ao señor secretario, que ademais seguro que nos vai a facer moito máis agradable a sobremesa. Isto, evidentemente, non era posible en marzo de 2020. É posible hoxe. Bueno, pois o mesmo. Me quere dicir vostede que realmente a día de hoxe, non en marzo de 2020, non podemos 4 concelleiros da oposición con todas as medidas de seguridade que se queiran establecer, visitar guiados por alguén da planta que nos poida informar sobre esas denuncias dos traballadores? O único que hai que facer é poñer un pouco de vontade, que é xusto o que non hai. Porque vostedes, realmente, o que non queren é que nos vexamos de primeira man cales son eses problemas de funcionamento que se veñen denunciando dende hai tanto tempo. O aumento dos refugallos ao disminuir aínda máis a recuperación de residuos que teñen convertido, por falta de mantemento, esta planta nunha planta de transferencia, non nunha planta de reciclaxe. E, polo tanto, eso é realmente o que non queren facer. Mire, eu nunca falei, no que vai de mandato, nunca falei de modelos. Acaba agora mesmo de facer unha referencia ao señor Villoslada. Nunca pronunciei as 6 letras que vou pronunciar agora, que son, dentro desta casa, é como decir Lord Voldemort na saga de Harry Potter, máis ou menos, é dicir, o innombrable. Nunca pronunciei Sogama. Vou non facer hoxe por primeira vez. Por que? Porque a min realmente emocionoume no pasado pleno a defensa que vostede fixo de Nostián como un sinal do ADN socialista e medioambiental nesta cidade. Pois miren, a ver, vou cambiar de rexistro musical. A min agora me ven aquela copla de Conchita Piquer que decía non me queras tanto. Porque, vamos, se non chegan a estar vostedes tan orgullosos, é que non sei que iba a ser de Nostián. Eu saben que modelo creo? No que funciona. É o que é evidente que Nostián non está a funcionar, está a atravesar unha situación a máis grave que se recorda en todos estes anos.
moi lonxe do que dentro de apenas 4 anos vai ter que facer fronte. E, ollo, partindo da base que dentro de 3 anos, pero ata dentro de 2 non vai estar licitado, e probablemente non está adxudicada. Por lo tanto, penso que quizáis chegou o momento de cambiar un pouco de actitude, alo menos no que se refire a Nostián. Hai xa algúns plenos, o meu compañeiro, o señor García, definiunos a vostedes como un goberno de Instagram. A verdade é que ese día estivo especialmente inspirado coa comparación. Eu non teño nada en contra das redes sociais e me parece estupendo que vostedes queiran darlle recorrido á súa xestión nas redes sociais. Cal é o problema? O problema é cando non hai xestión. É dicir, cando simplemente o que hai ese recorrido, ese postureo, esa foto, valeira de xestión. E, polo tanto, penso que chegou o momento de que Nostián cambien vostedes cambien o paso, de verdade. Penso que xa non... Vamos a seguir falando de Nostián 2 anos e de verdade que penso que chegou xa o momento de deixar de falar de Nostián e que vostedes cambien o paso e fagan algo. Porque, mentres tanto, nin se recicla, remato xa, señora alcaldesa, nin se recicla, está nun grave risco nunca de desaparición polos anuncios feitos por outros membros do Consorcio das Mariñas, que pode ser un golpe de morte, e a verdade é que, bueno, seguimos pagando 6 millóns de facturas irregulares cada mes, e a min, de verdade, me gustaría que vostedes me desmentiran, pero a mí me dá a impresión de que vostedes están esperando a que isto, bueno, pois entre todos as mataron, e Nostián sola morreu, e a culpa será de quen pase por ali, menos de vostedes, obviamente. Mais nada, moitas gracias. Ben, señor Rodríguez, na súa condición de presidente da Comisión de Medio Ambiente, me gustaría que lembrara, cando me chamou por teléfono para falarme precisamente desa visita, e cal foi a miña resposta. A miña resposta foi: non vexo inconvinte ningún pola miña parte para que vostedes suban a ver a planta. Ben, cando comunico á planta a intención de que suba unha representación dos grupos políticos acompañados, como non pode ser outro xeito, dun técnico da Consellería de Medio Ambiente para que lles puidera explicar a vostedes con pelos e señais a situación que efectivamente a planta que está no final da súa vida útil e ten problemas, a ninguén se lle esquece, aí están auditorías a súa disposición, informes técnicos, sempre houbo transparencia e sempre haberá cando vostedes queiran saber calquer cousa da planta de Nostián. A renglón seguido, a mí se me remite un acordo todavía vixente porque non se xuntou o Comité de Seguridade e Saúde para anular ese acordo que di que se restrinxe ao máximo as visitas de persoal alleo á instalación, permitindo únicamente as imprescindibles para o seu mantemento. Non fun eu, non é este goberno. Un acordo entre que nos invitaron a vostedes e a dirección da propia planta, que se poñan de acordo. E mire, lle digo máis, a día de hoxe, a dirección da planta non ten comunicación algunha do Comité de Empresa de solicitude de visita das portavoces dos grupos municipais. E ten que tela. Non ten ninguna solicitude. Por lo tanto, quen está xogando aquí con quen? E mire, témolo no noso ADN. Eso, o sea, Nostián e a transparencia. Mire, Ideal Galego. Exactamente 10 de setembro de 2011. Carril denuncia que leva 2 meses esperando para que o deixen visitar a planta de Nostián. Gobernaba o señor Negreira. Fai 10 anos. Había algo que agochar entón fai 10 anos cando a planta non estaba tan deixada da man de Deus como din vostedes que está agora? Mire, de verdad, co aprecio que lle teño e o respeto político que lle teño, deixemos de facerlle dano á planta. Todos sabemos que está como está, que vamos a loitar por ela porque está no noso ADN e como titulares xa deron o que tiñan que dar. O goberno socialista nega a entrada aos voceiros dos grupos políticos para visitar Nostián. Non temos nada que agochar. Hoxe non sei se vostedes fai 10 anos. Nos nada. Cando alguén resolva que esa norma decaia, entón volvemos a falar. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez. Señora Fontán, última pregunta do Partido Popular. Señora Gallego.
Bueno, muchas gracias. ¿Cuántas ayudas concedidas del Presco del año 2020 aún no están pagadas al 100% y a cuánto asciende el importe a un pendiente de pago? Boa tarde. Gracias, señor Gallego. Pois 3.117 autónomos e pequenos empresarios, señora Gallego, recibiron xa unha media de 2.096 euros de axuda e isto supuxo unha inversión total de 7.435.000 euros en axudas directas. Alégrame que se interese polo Presco e, ademais, estou convencido de que vostede fará todo o posible porque saquemos adiante esta iniciativa durante este mes. Eso no lo dude, pero si me permite un momento dirigirme a la señora Fontán. ¿Usted no va a la planta de Nostián a ver cómo está? Ah, porque no sé si es de mantenimiento. Será concejala como el resto, es de gobierno, pero los demás también queremos ver cómo está. Hace 10 años tuvimos que encargar 2 auditorías. La dirección de la planta es quien ni selló el vertedero y no tendrá ningún interés en que vaya a la oposición a ver cómo está la planta. En fin, me voy al Presco. Y a continuación a la farmacia, como el señor Jorquera, porque lo de este pleno es tremendo lo que hoy se oye aquí. Pero bueno, no han pagado. La pregunta es cuántas ayudas no han pagado, no las que han pagado. Le voy a poner un ejemplo, uno de tantos que nos han llegado. Mensaje de 12 de maio, literal. Para que teñades coñecemento do que comeza a pasar coas axudas, sen contar que falta por pagar o 20% de todo, a todo o mundo. 12 de maio. Resulta que solo me pagan la línea 1 del Presco con fondos de la Diputación y la línea 2, que es el 50% de lo que tengo aprobado, ya si eso cuando quede remanente. Justo la línea 2, que es un gasto que tenía aprobado, si no, no habría gastado 2.000 y pico euros. Eso sí, que ponga el cartelito, me dicen, porque no hay pasta. El tema es que tengo la concesión firmada, aceptada y justificada por el doble desde hace 5 meses y ahora cogen y lo modifican quitándome la pasta de la línea 2. Es que me parece increíble lo que está pasando. Cierro comillas. No es el único caso. ¿Cómo es posible, señora Rey? Preguntamos varias veces en la Comisión de Hacienda si con el dinero que había dado la Diputación, 1.200.000 euros, que vendieron 20 veces, yo ya no sabía si era para 2021, si para 2022, si para 2020, hicieron fotos antes, durante y después de firmar el convenio, fotos que no falten, era suficiente para pagar la totalidad de las ayudas de 2020. Nos aseguraron que sí. Pues nos encontramos ahora con esto. El Presco de 2020 esperando por el remanente. Eso sí, que ponga el cartel bien grande diciendo que cobraron ayudas porque no pueden pagar el alquiler o la seguridad social, que se entere todo el mundo. Y el Presco de 2021 a mitad de año sin aprobar. Ayer en la Comisión de Hacienda, celebrada casualmente, como siempre, antes del Pleno, y una vez presentadas las preguntas orales, presentan una propuesta que nos iba a hacer llegar hace un mes y que llegó a la prensa al mismo tiempo que nos llegó a nosotros y que nos enteramos por una entidad por WhatsApp también. Transparencia, diálogo, lealtad institucional, no. Nuestra voluntad es llegar a un acuerdo cuanto antes. Lo sabe el señor Laje, lo sabe la alcaldesa, yo creo que lo sabe todo el mundo porque es que yo a veces digo que parezco un disco rayado, no hablamos de otra cosa. Que se ponga en marcha, pero no nos lo dificulten. El nuevo Presco que proponen no es muy ambicioso, no llega a 6 millones. Falta entre la parte social, ayudas, bonos y otras iniciativas. Con 6 meses de retraso, la propuesta que nos han hecho llegar ayer tiene errores en el bono hostelería, que hemos tenido bueno, yo lo leí varias veces, no lo entendía, bueno, es que estaba mal, realmente. Es una propuesta incompleta, el importe es menos de la mitad del plan del año pasado, no se entiende tanto retraso para presentar un documento tan incompleto cuando recoge aportaciones de todos los grupos. Falta de ambición y que además filtraron a los medios, yo no sé si esa es, vamos, desde luego no es lo que habíamos acordado en la Comisión de Hacienda. En el documento recogen, cierto es, varias propuestas del Grupo Popular, como la nueva línea para los salones de peluquerías, ayudas a acompañamiento del servicio de canguros, bueno, declaración responsable para que sea más ágil, como hace la Xunta, que por cierto va por el tercer plan de rescate, ahora mismo la única administración, en 6 meses 560 millones en ayudas directas. Hay que madurar más el plan, que la aprobación vaya asociada a la negociación de los convenios, echamos de menos el bono 15,
ayudas para gastos a entidades deportivas asociados a la pandemia, que se definan las bases, los requisitos y que no se estigmatice a los comercios con carteles, a los comercios no, a los autónomos con carteles anunciando que han recibido ayudas para cuotas a la Seguridad Social o alquileres, que bastante mal lo están pasando. Ojalá la aprobación sea en este mes de mayo. Con nosotros, desde luego, pueden contar Presco y convenios. Muchas gracias. Bueno, pois, señora Gallego, máis alá de... Bueno, primeiro, espero que non vaya á farmacia por nada do que teña pasado aquí. En xeral, espero que non teña que ir, que deseo o millor. Pero, imos ver, ter que repetir o mesmo só significa que estamos relatando o que sucede, non? Vostede sabe que aquí este Concello foi o primeiro de Galicia en poñer en marcha axudas directas para autónomos e pequenos empresarios. Contello na comisión, e yo conto no pleno, Agás, Barcelona e Madrid, temos un estudio dun bo número de cidades do resto de España onde non hai outra iniciativa tan potente en términos económicos como o Presco que se aprobou no ano 2020 neste Concello. Señora Gallego, por sorte, e digo por sorte porque iba sendo hora, outras administracións, nomeadamente a Xunta de Galicia, que é a que ten competencias na materia, comenzou a artellar algún tipo de medida para axudar a algún dos sectores os que o ano anterior neste Concello xa comenzamos a axudalos e a poñer sobre a mesa o que non nos correspondía, pero entendíamos que era a prioridade e era o que debíamos de facer. Por lo tanto, non nos confundamos, é dicir, o Presco, o Plan de Reactivación Económica e Social da Coruña, é unha iniciativa conxuntural, non é estructural. Non é estructural, responde a un momento determinado. Por lo tanto, se o Estado pon en marcha un plan de 7.000 millóns de euros para apoiar as empresas e os autónomos, se a Xunta de Galicia está empezando a poñer algunhas líneas de axudas, que iba sendo hora, parece razonable que este Concello dedique a maior parte dos seus recursos àquilo no que ten competencias. Aínda así, sendo conscientes de que o Presco foi unha boa iniciativa e eu alégrome que o recoñeza, pois mantemos unha medida, intentamos consensualo, intentamos sacar adiante novas medidas, pensando en sectores que o ano anterior pois non estiveron recollidos de forma explícita, é dicir, vamos a poñer un bono para peluquerías? Sí. Vamos a poñer un bono taxi? Sí. E vamos a incorporar iniciativas que puxeron todos os grupos municipales sobre a mesa? Sí. Vexámolo en positivo. Eu creo que non vale de nada darlle voltas. Vostede preguntou cantos beneficiarios hai con respecto á axuda da Diputación. É certo, a Diputación Provincial da Coruña, non como a Xunta, aportou a este Concello 1.200.000 euros para ese Presco. A Xunta de Galicia, cero a día de hoxe. Digo, non por nada, para que nos acordemos. Eso que supuxo? Supuxo que 521 beneficiarios desta cidade, é dicir, 521 autónomos, empresas, se viron beneficiados dese 1.200.000, con un promedio de axudas de 2.303 euros con 26. Nunca é suficiente o que se fai. Témolo claro, a todos nos gustaría ter sido máis áxiles, o dixen na comisión e o digo no pleno. Creo que se hai algo que temos que mellorar é na axilidade dos procedementos. Por iso, hoxe aquí aproveito para anunciar que imos a optar por a simplificación administrativa en canto á concesión das axudas. E por iso, estamos de acordo todos os grupos, optaremos pola declaración responsable para facilitar que as axudas sean máis áxiles. Pero quero recordar que os fondos públicos hai que justificalos e se se dá unha axuda a alguén, pois ten que presentar unha xustificación. Nada máis. Moitas grazas, señora Gallego. Señor Laje, rematan as preguntas orais. Pasamos xa
as de resposta escrita, que serán enviadas antes do próximo pleno, e os rogos orais. A señora Faraldo ten 1, o BNG ten 2, a Marea Atlántica ten 3 e o Partido Popular ten 3 tamén. Pode sair, sí. Señora Faraldo, turno para o seu rogo. Bueno, pois traio un rogo sobre un tema xa tratado a través de as preguntas que presentaron diferentes grupos deste pleno e que non ven ser máis que recoller a inquedanza, a enorme preocupación do barrio do Castellón pola situación que ali se está vendo co complexo deportivo do Castellón, tras a polémica desatada polo anuncio na Comisión Informativa de Deportes da posible privatización da xestión. O rogo ten 3 puntos. Rogamos que a Alcaldía se encontre cos lexítimos representantes da veciñanza a fin de tratar este asunto. Rogamos a urxente apertura das instalacións que non pode ser máis demorada e rogamos a conveniencia dunha xestión pública das instalacións frente á pretensión dunha xestión privada. Moitas grazas. Moitas grazas a vostede, señora Faraldo. Turno para o BNG. Sí, o primeiro é sobre a necesidade de ampliar os espazos de estudo na cidade. O Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo. Primeiro, que o Goberno local atenda as necesidades da mocidade de dispor de espazos de estudo na cidade, especialmente de cara a Sabau e os exames que teñen lugar no mes de xuño, toda vez que os espazos de estudo propios da Universidade da Coruña diminuíron a súa capacidade notablemente debido á distancia que é preciso gardar e que estas instalacións están limitadas ao estudantado universitario. E dúas, que con esta finalidade o Goberno local habilite espazos dos centros cívicos municipais, do Fórum e do Ágora ou as bibliotecas en horarios especiais contando coa debida vixilancia e desinfección hixiénico-sanitaria. E 3, que o Goberno local estude a posibilidade de negociar coa Universidade da Coruña a apertura de espazos propios da Universidade facendo a achega correspondente para financiar a vixilancia e a desinfección. E outro rogo sobre a necesidade de ter unha normativa municipal específica sobre toldos. O Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno local elabore e tramite un proxecto de normalización dos elementos do espazo urbano en diálogo co tecido económico da cidade vella, onde fiquen claras as características concretas que teñen que cumprir os toldos existentes no ámbito PEPRI para que así a xestión e regulación dos toldos dependa do Concello da Coruña por ser a administración pública máis próxima á cidadanía. Moitas grazas. O Bloque Nacionalista Galego, turno para a Marea Atlántica. Sí, gracias, señora Rei. O pasado 24 de maio cumpríronse 25 anos do falecemento de Lois Pereiro, unha das voces poéticas máis influentes da literatura galega contemporánea. Con tal motivo, reiterando o que xa propuxemos no pasado mes de marzo, rogamos á alcaldesa que faga os trámites necesarios de acordo coa familia de Lois Pereiro para que o Concello da Coruña lle dedique unha rúa na nosa cidade ao autor de Poesía Última de Amor e Enfermidade, tal e como acordou no seu día o Pleno da Corporación. Sí, as AMPAs defenden os intereses das familias e do alumnado, asesoran e orientan as familias no exercicio dos seus dereitos, promoven melloras significativas no día a día dos centros educativos e tecen tamén unha rede comunitaria e de apoio. Por iso as AMPAs deben de ser moi valoradas e, sobre todo, escoitadas. No caso concreto da AMPA do CEI María Barbeito, presentáronse diversas peticións como obras de mantemento no colexio, aproveitamento dun espazo baleiro como é a Casa do Conserxe, etc. Por todo isto, pois o que rogamos ao Goberno municipal é que atenda as demandas da AMPA do CEI María Barbeito. Sí. En outubro de 2018, o Concello da Coruña recuperaba e abría o Faro de Oza como espazo de uso cidadá, sendo o primeiro espazo TEU, tecido de espazos de uso cidadá da cidade. Dende a súa apertura e ata o comezo da pandemia da COVID-19, o Faro de Oza viña sendo utilizado por centos de veciños e veciñas para o desenvolvemento de actividades múltiples e diversas, convertíndose nun equipamento público moi popular pola súa ubicación e polo novidoso da súa mecánica de uso. A día de hoxe, o Faro de Oza atópase pechado e transmite un estado de crecente abandono. Por todo isto,
rogamos que o Goberno local adecente o Faro de Oza para a súa reapertura como espazo teu aberto á veciñanza. Moitas grazas ao Grupo da Marea Atlántica. Turno para o Partido Popular. Gracias, señora alcaldesa. O primeiro rogo relativo a eventos e actos deportivos. Tendo en conta que el gran número de deportistas e de entidades deportivas que se desarrollan, su actividad competitiva de organización de eventos, de clausuras deportivas o de recreación en el término municipal de A Coruña, y toda vez que la representación municipal corresponde a todos los concejales de la corporación, y teniendo en cuenta también que la actual concejala de Deportes siempre fue crítica con la alcaldesa y con el anterior responsable de su área por la manera de gestionar y de no invitar a los actos de presentación, de entrega de trofeos, de clausuras deportivas o de reconocimiento de la labor deportiva al resto de la corporación, ruego que el Gobierno municipal realice la invitación oportuna de todos los grupos de la oposición a los distintos actos organizados por la Concejalía de Deportes y que se comunique con suficiente tiempo de antelación para permitir su asistencia. El otro ruego hace referencia al Complejo Deportivo de O Castrillón, toda vez que una de las competencias municipales es la de construir, gestionar, ampliar y mantener las instalaciones deportivas de titularidad municipal y de velar por su plena utilización, y toda vez que la alcaldesa y la concejala de Deportes, en una visita realizada el 27 de noviembre al Complejo Deportivo del Castrillón, con la dirección de EMUSA y con la Asociación de Vecinos del Castrillón, se comprometían a abrir las instalaciones en abril del año 2021. Ruego que el Gobierno municipal realice urgentemente las gestiones oportunas para que se abra cuanto antes el Complejo Deportivo de O Castrillón y se cumplan las promesas realizadas a los vecinos 8 meses después de la visita institucional, para que el tejido deportivo y el vecindario del barrio puedan disfrutar de la instalación a la mayor brevedad posible. Muchas gracias, señora alcaldesa. Las redes sociales institucionales son una de las principales vías de comunicación entre el Ayuntamiento y la ciudadanía, que no precisan de la intermediación de la prensa y, por tanto, pueden realizarse de manera ágil y directa. El cometido de las redes sociales municipales debería ser eminentemente informativo, con noticias relevantes para el vecindario sobre la prestación de servicios, convocatorias, avisos, plazos, etc. También son un canal de diálogo con la institución para recoger propuestas y opiniones, por muy críticas que sean. En los últimos tiempos, las redes sociales del Ayuntamiento están adquiriendo un sesgo creciente, convirtiéndose en un instrumento de propaganda política poco informativo y que utiliza medios públicos para promocionar uno de los partidos políticos de esta corporación, concretamente el partido de Gobierno. En el pasado ya se denunció el bloqueo sistemático de usuarios y usuarias que han manifestado opiniones críticas en las redes sociales y que desde ese momento se quedan sin acceso a la información trasladada por el Ayuntamiento a través de estos canales. Los plenos se retransmiten con un sesgo partidista desproporcionado, recogiéndose en vídeos únicamente las intervenciones del partido del Gobierno en detrimento de la pluralidad real del debate y de la propia corporación municipal. Por todo lo expuesto, el Grupo Municipal del Partido Popular presenta el siguiente ruego: que el Gobierno municipal no confunda las redes sociales institucionales del Ayuntamiento con las de su partido y haga un uso democrático, informativo y objetivo de los recursos municipales, con el máximo respeto a los derechos de la ciudadanía y a la pluralidad de esta corporación. Muchas gracias. Moitas grazas ao Grupo Popular. Ata aquí o pleno ordinario do mes de xuño. Moitas grazas a todos e a todas polo seu traballo. Pasamos agora ao escano cidadán. En primeiro lugar, tomará a palabra a dona Soledad María Garrido Fariña. Alcaldesa, concelleiros e concelleiras. Espere, que teño micro. Sí. Que lle dicía que boa tarde, dona Soledad, benvida ao pleno do Concello, ao escano cidadán. Como sabes, son 3 minutos orientativos, aínda que eu son laxa nos tempos, e despois da súa intervención tomará a palabra un membro do Goberno para contestarlle. Así que, benvida e grazas pola súa participación. Agora sí. Boa tarde. O meu nome é Soledad Garrido e veño a este escano cidadán
en representación da comunidade de propietarios de petunias primeiro C no barrio das Flores. O motivo da miña presenza neste acto non é outro que o de solicitar deste Concello, e máis concretamente da Concellería de Urbanismo, unha solución aos problemas que dende hai moitos anos vimos saturando. O principal problema é a non concesión dunha licencia de obras que permita arranxar a problemática das humidades enormes no interior das vivendas e a frecuente caída de cascotes dende as nosas fachadas á rúa, co evidente perigo que isto supón para os peóns. Perigo físico para eles e xudicial e administrativo para nós e, por omisión, tamén para o Concello da Coruña. Hai que lembrar que o barrio das Flores foi Premio Nacional de Arquitectura aló polos anos 70 por mor do emprego de formigón cara vista, o que deu lugar a un recoñecimiento patrimonial moi merecido, pero que dificulta e moito a solicitud de calquera tipo de licencia de obras, aínda que estas sexan para melloras evidentes e urxentes. Atopámonos a veciñanza deste edificio con atrancos burocráticos enormes e insolubles entre Patrimonio e a Concellería de Urbanismo da Coruña. E lembramos, con sorpresa, como o Instituto Galego de Vivienda e Solo fixo nos anos 80 unha intervención nas fachadas dos bloques sen oposición ninguna de Patrimonio nin do Concello, e a nós esa mesma intervención e cos mesmos obxectivos denégasenos. Tamén lembramos a apertura dunha praza peonil a vehículos para dar servizo a Faco por parte do Concello, a que tampouco se opuxo Patrimonio, e que dana a estrutura da nosa vivenda polas vibracións do tráfico, ademais de poñer en risco aos transeúntes por non contar con ver as rúas. Dende o colectivo que represento, creemos que é o momento de solucionar as patoloxías urgentes desta e outras torres do polígono, evitando o seu deterioro e aumentando a calidade de vida dos seus veciños e veciñas. Os gastos desta actuación correrán, naturalmente, a cargo dos propietarios, que xa contamos ca financiación mediante créditos bancarios do que xa estamos pagando os xuros, e que, desgraciadamente, estes créditos non sirven de nada. Polo tanto, e remato, solicito, no nome dos veciños e veciñas, aos que hoxe represento, que, por parte do Concello da Coruña, se axilicen os trámites para a autorización da licencia de obras que poña o ramo, por fin, a situación inxusta, denigrante e potencialmente perigosa e que xa se alonga excesivamente no tempo. Moitas grazas. Moitas grazas, dona Soledad. Valle contestar o señor Díaz Villoslada. Sí, boa tarde, señora Garrido Fariña. E agradecemoslle, e agradezo desde a Concellería tamén de Urbanismo, pois que acuda en uso deste escano cidadán, porque, aínda que en principio formula unha petición máis dun caso particular, dunha licencia concreta dunha comunidade de propietarios, o cual é unha cuestión que ten o seu propio trámite administrativo, sí que pon de manifesto pois un pouco, e quero aproveitar en ese sentido, un pouco as peculiaridades do barrio das Flores. E en ese sentido creo que a efectos divulgativos e a efectos casi pedagóxicos é importante lembrar como o barrio das Flores é unha desas pezas urbanísticas máis interesantes da Coruña, é moi descoñecida en moitos casos, caracterizada pola súa ben definida unidade espacial e funcional, que o dota dunha imaxe moi recoñecible dentro dos diferentes tecidos urbanos da cidade. A orixe do barrio das Flores, como sabemos, é que situalo naqueles proxectos elaborados durante as décadas dos anos 60 e 70, e daquela o Ministerio de Vivenda autorizaba a realización das obras de urbanización do polígono de Viña, do cal formaba parte, como sector B, o barrio das Flores, para facer fronte pois, a un incremento demográfico previsto, en particular tamén con motivo da construción pois, da propia refinería. E desde o punto de vista urbanístico, o barrio foi concebido pois, como unha peza completa, un barrio autónomo con servicios e equipamentos propios dentro do paradigma do chamado movimento moderno,
e do funcionalismo predominante naquel momento. O proxecto fora dividido daquela en 5 unidades veciñais, antes fala das unidades veciñais, seguindo os criterios imperantes de 400 vivendas por unidade, realizadas polos arquitectos, que hai que citalos, porque eu creo que unha briga citalos, Andrés Fernández Albalat, José Antonio Corrales, Jacobo Losada, Ignacio Vescansa e José Luque Sobrini. E en este sentido, destas, a unidade veciñal número 3, onde se encadra precisamente a Rúa Petunias e onde se encadra precisamente este edificio, fora diseñado polo arquitecto José Antonio Corrales e é considerada esa unidade veciñal como un dos mellores expoñentes precisamente do movimento moderno en España. Esta configuración urbana dotou o barrio dun claro e recoñecible perfil urbano que xerou unha notable identidade nos seus residentes. O que ocorre, sen embargo, é que a súa configuración, a súa topografía, a propia evolución da poboación e a transformación das infraestructuras viarias do seu redor supuso a aparición de significativas problemáticas que é certo que deben ser abordadas dun xeito integral para recuperar a súa vitalidade e a súa habitabilidade. E digo isto porque son algúns fragmentos do documento de licitación do Plan Director para a Rehabilitación Integrada que estamos a levar a cabo desde a Consellería de Urbanismo dentro dun proceso que ten que ter un elemento de participación importante porque somos conscientes da necesidade de abordar ese proceso de rehabilitación integrada do barrio das Flores. E é certo que o Concello poderá chegar hasta onde cheguer, pero vai necesitar de fondos e vai necesitar de axudas de outras administracións públicas con competencias en materia de rexeneración urbana e de vivenda, como pode ser a Xunta de Galicia ou como pode ser a Administración do Estado. E por iso, aparte de elaborar este plan director que nos diga como ir traballando dunha forma integrada no barrio das Flores, podamos incluso presentar posiblemente algunha candidatura para buscar fondos nos novos fondos de reconstrucción da Unión Europea que están a piques de convocarse en materia de rehabilitación urbana. Decía todo isto para contextualizar un pouco tamén a situación concreta que nos formula, porque en todos os casos, como saben, e por as razóns expostas desde un punto de vista arquitectónico, sobre todo patrimonial, nos casos en que, en este caso, a súa comunidade de propietarios ou outras que fora o caso afectadas en esta unidade veciñal que soliciten obras que podan alterar a percepción da fachada, a cuberta ou envolvente do edificio, aquí a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural sabemos que como órgano competente para resolver sobre a compatibilidade desta actuación que se quere facer con esa licencia en relación con o nivel de protección que ten este conxunto edificatorio catalogado, as denega de forma sistemática porque a hora de denegalas o que sí solicita a Dirección de Patrimonio Cultural é que se formulen alternativas que sexan viables tendo en conta esta catalogación destes edificios. O Concello realmente non pode dar estas licencias en ese informe preceptivo da Administración Patrimonial. En todo caso, traballaremos coa Administración de Patrimonio Cultural, en este caso da Xunta de Galicia, traballaremos para buscar fondos que permitan unha intervención gradual e integral no barrio das Flores, porque somos conscientes de que é unha peza importante do urbanismo, pero sobre todo da cidade, pero sobre todo porque é unha peza onde conviven moitos dos nosos veciños e veciñas que teñen dereito pois a unha vivenda sempre nas mellores condicións. É o que lle teño que decir nestes momentos. Agradecido pola súa intervención. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Moitas grazas, señora Garrido Fariña, por asistir a este escano cidadán. Turno agora para Marta Castaño, en representación da AMPA Agarimo. Benvida, señora Castaño, escano cidadán. Ten 3 minutos para a súa intervención e lle contestará o concelleiro de Educación. Adiante, cando queira. Boas tardes. Escoíteseme, sí. Chámome Marta, son a presidenta da AMPA Agarimo do Colexio Público María Barbeito, situado na rúa Alcalde Salorio Soares, no Ventorrillo. Veño en representación dos alumnos e alumnas do colexio e das súas familias. Como sabedes, o centro está entre os máis grandes da cidade. Ten 633 alumnos e alumnas en 28 aulas de infantil e primaria. Xa só por este motivo considero que os problemas do colexio e o seu contorno son de interese xeral para a cidade, pois representa un grande número de poboación da mesma. A zona de influencia do colexio abarca, por un lado, unha extensión grande de terreo
que inclúen Ostián, Bens, Comeanda, a Moura, o polígono de Fontenova, Cances e a Silva. E, por outro lado, os barrios do Ventorrillo, da Agra do Orzán e a zona do Paseo das Pontes, onde xa comeza a área de influencia do Colexio Eusebio da Guarda, que é outro dos máis grandes da cidade. O barrio da Agra de Orzán é o de maior densidade de poboación da Coruña, como sabedes todos, con cerca de 35.000 habitantes, o que representa casi o 14% dos coruñeses e coruñesas. Pois ben, despois desta introdución que xustifica a miña presencia aquí, nos pleno, a través do escano cidadán, quero expoñer a situación de abandono que presenta o colexio en canto a mantemento, que é de competencia municipal. Este abandono ven de hai anos, pasando por distintos gobernos de distintas cores, representadas todas elas aquí, bueno, casi todas elas. Problemas dende hai anos para poder achegar internet por fíos dende o edificio administrativo ao edificio de educación infantil. É dicir, nenos e nenas sen acceso a internet na Coruña, unha das 7 grandes cidades de Galicia, non nun recuncho rural da xeografía galega. Problemas cos canalóns do patio cuberto de infantil, que levan completamente rotos dende hai cursos, polo que o alumnado non pode utilizar este espazo de lecer cando chove, que é moi a miúdo, como todos sabedes. O peche perimetral do colexio corre perigo de derrubamento en diferentes zonas, co conseguinte perigo para a seguridade das crianzas. O firme dos patios exteriores está en moi mal estado. O alumnado neste curso escolar desprendía con facilidade as pedras onde antes estaba pavimentado, o que tamén ocasiona un problema de seguridade para os nenos e as nenas, xa que as pedras non son xoguetes. O pintado dos interiores do centro é moi deficiente e precisa tamén de reparación. Hai unha urxente necesidade de máis espazos cubertos para poder acceder aos patios nos días de choiva, que durante o curso escolar son a maioría deles, e os nenos teñen que facer o recreo nas aulas, sen poder baixar. E seguro que nós baixamos todos a tomar o café. As cancelas das entradas do colexio están desencaixadas e necesitan reparación e pintura. Iso en canto ao mantemento da escola. E, por outra parte, xa o colexio acoden a maioría dos fillos e fillas das familias do barrio máis poboado de Galicia, bueno, tamén de Galicia, con un porcentaxe considerable de poboación inmigrante, as demandas que aquí fago son tamén de xustiza social, igualdade de oportunidades e inclusión, posto que senón habería cidadáns de primeira e de segunda. Por último, gustaríame falar, por tanto, do contorno onde está ubicado o colexio. Tendo en conta a falta de espazos verdes da Coruña, pensamos que o barrio Agra, Ventorrillo, Polígono de Fontenova, Moura, debe ser concibido como un pulmón verde da zona e da cidade. Para o que é preciso invertir no mesmo é poder recuperar unha zona que, dende o confinamento do ano pasado, a causa da pandemia do COVID, está sendo frecuentado por unha grande cantidade de xente como zona de paseo e contacto coa natureza na cidade. Os veciños e veciñas merecen, por tanto, que se decente a zona. En concreto, é preciso arranxar os parques infantís como o do Ventorrillo, nun estado lamentable de hai anos, xa que só reparou malamente o firme, que volve a ser un perigo para os cativos. É preciso recuperar os camiños tradicionais, que en algunhas zonas, como por exemplo no número 55, isto xa na zona de Cances, están ocupados polos escombros da construción das casas de bloques feitas en tempos do alcalde Francisco Vázquez para as persoas que vivían na Cubela, onde logo se edificou el Corte Inglés. O Concello debera repoñer o que destrozou ao facer esas casas de bloques e reabrir ese camiño. Se é preciso limpar o acceso ao lavadeiro de Cances e restauralo, é un ben de interese para todos os veciños e veciñas, dado que xa está aprobado polo anterior goberno municipal. Tamén sería desexable achegar o alcantarillado ás aproximadamente 8 casas de Cances que non dispoñen deste servizo básico nunha cidade, da Coruña, sin alcantarillado. E xa aproveitando así o alongamento dos minutos, quería facer unha última suxestión que sería solicitar ao Concello que convoque subvencións para as AMPAs para poder realizar actividades aquelas que o desexamos facer, xa que agora mesmo que contamos é co convenio asinado co Concello pola Federación de AMPAs, que se limita a subvencionar as actividades extraescolares. E, por último, un último apuntamento que xa puxen aquí a bolígrafo aproveitando, como vin que todos alongaban, digo eu tamén. Por favor, sí que solicitaría que se axilice a xestión das bolsas de comedor escolar, que levan varios anos sendo un auténtico desastre, eu digo así con todas as letras, e que causan prexuízo ás familias e tamén ás empresas concesionarias do servizo que tiveron perdas considerables. Entón, eso pedímolo tamén que, se por favor, xa que este ano se sacaron as bases en tempo e forma, que se poidan tamén axilizar a resolución das bases en tempo e forma. Moitas grazas.
Moitas grazas, señora Castaño, pola súa intervención neste escano cidadán. Valle contestar o Concelleiro de Educación, señor Celemín. Pues buenas tardes, Marta. Bienvenida al Concello, bienvenida a este escano ciudadano y lo que yo creo que sería bueno, como hacemos todos con los distintos AMPAs que hay en esta ciudad, que reunirnos para hablar de todas estas cuestiones. Hay cuestiones que has apuntado, que ya se han solucionado, ¿no? Como fueron los bancos, las papeleras, los canalones que apuntabas, pues está en trámite porque fue una de las peticiones que hizo la dirección del centro. Hay otras cuestiones ahí que no dependen de nosotros, que dependen de la Xunta de Galicia, del Servicio de Educación y que se deben trasladar allí. Y otras cuestiones también que has indicado, pues que son de otros servicios. Lo mejor, yo creo que lo más interesante es pues que tengamos una reunión, el AMPA del colegio con la concejalía, yo iré hasta el centro o venís hasta el ayuntamiento, hay disposición absoluta para eso y como hemos hecho con otros AMPAs, ¿no? Pues vemos la problemática que hay, vamos trabajando, contamos también, como no, con las direcciones de los centros, que también tienen algo que decir respecto a todas las cuestiones que hay en los centros, y es la manera de ir solucionando. Aquello que no corresponda a nuestro servicio de educación directamente, pues no hay problema porque nosotros lo trasladamos bien a jardines, a urbanismo, donde sea. Y que, bueno, así todo, yo agradezco muchísimo que hayas venido porque es la manera también de visibilizar la problemática que hay en los centros en la ciudad, que sí los hay, pero que también hay mucha voluntad de este Gobierno, hay voluntad y compromiso de solucionarlos, ¿no? Hay algunos que van más rápidos y otros menos lentos, pero vamos haciendo cosas muy interesantes. Así que gracias por venir y nos volveremos a ver. Gracias. Moitas grazas, señor Celemín. Grazas novamente, señora Castaño, pola súa participación neste escano cidadán. Grazas a todos e a todas os que nos seguiron aquí e tamén por streaming. Que teñan moi boa tarde.